tenéis un bif? Con nadie. A ver, hai peña pois que non eres afín e punto. Pero andar aí con... Pero pa qué? O sea, eso é como un sálvame de luz. No, pero sí, en serio, os bifes, pa mí, son a perder o tempo, digo. Naquel bolo de pontacas, saca de lo tema cando meu grupo remata. Despois de escoitarme vamos temblar as patas. Hoxe o raxo lomo e descomelo con patacas, putas ratas. A mí ninguén me fode, menos dous cachos flipaos que lamben os cus que poden. Non sodes quen de tirarlle bifo poder. É mellor ser un ninguén que un payaso do Land Rover. Joder, Hugo, non sexa rencoroso, que como non te controles isto vai ser un destrozo. Fala de grupis o baboso, que me dixeron por aí que te pasas de cariñoso, penoso. Facedes algo penoso, 5 meses jardado para soltar ese trozo. Anda pa xa que por meterte con oso vas cantar na TVG que te partiu un gangoso. E contades ya pilipampín que por 4 duros máis cambiadela por Ramoncín. Amparados nos non che creo, non nos patrocina a tele, a xunta o xacobeo, está feo. Quedou vos frouxos intento, revento vos o 10%. Rima rapeiro con peido que portento. Os nenos os que daba o Obradoiros tiñan moito máis talento. E si faleiche non o nego, publica o que queiras chicho, tírame dun juego. Que somos chicos del maíz galegos, pero ti non erce tan gana por moito que teñas o seu ego. A montar grupos nin gente jana, nin así te cheja, sempre queres máis fama. Ten delito pavo verte neses programas, o che falta colabo colito da panorama. Eu non compito pana, nin quero lea, pero nas augas do TEA van a fojar dúas preas. En idea de como se rapea, penso golpea, noquea, non creas. Tontos como vos hai a moreas más, non marean, nin bota merda na arcea. Ojalá o cacarea, pero vais elevar unha chea. Menudo concerto que dá desarrea. Baixade e autotune o puto micro que creades cefalea. Voltaré decir de iluminados que a peña non é tonta. Voltedes fliparvos porque hai a xente que vos escoita. Infravaloredes eses grupos que dende abaixo loitan. Voltedes cuspire para arriba que ao final ven vos de volta. Solta, para neno a cousa está resolta, pero vacilar vos reconforta. Corta, que entrades en cólera, porque o que facedes vos xa o facía Malandrómeda. Menuda nóveda. E lavades esa boca de cipaios antes de falar de bóveda. Que xa sei que non é trendy, co que vos drogades referentes Diego, Tristán e Melendi. Kendi, de son da rúa Langrán, eu non vou quedar calado se tiran a meus irmáns. A familia sinte orgullo do meu clan. A túa pregúntase, que fixemos normal con Cibrán? Que dirán? E para ser da miña quinta, porque fardas de fumar petas con máis de 30 pintas. Quen vos levaba quedou farto, xa non vos quere ao lado nin a quen lle dades cartos. Inventas películas ridículas, pero quen foi pejarche a mí non me solte la típica. Chéjame creando, demostrando as hostias que che dou rimando, fanche máis dano que as físicas. E falar de camerinos e de gachis machirulo tamén é facer política. Petición e crítica. Entrejade os micros, pedide perdón ás vítimas. Veña que vos fodan, facedes trap en galego, non inventache de la roda. Crense Dios, veña broda, a ver quen se lembra de vos cando se remate a moda toda. E de bots pero ti flipas e nos tirache des a nos para gañar visitas. Agora que xa non son tantas risitas, o soño americano foi a guerra vietnamita. Pom, poro pom pom, sei que fan moito pola nosa nazón, pero vai ser que non, vai ser que non. Eu non os vi nunca nunha manifestación, pero crense que son os mellores rappers dunha nova xeración, pero creo que non, vai ser que non. Ten que vir o mestre para dar vos la lección. Chao, isto está finiquitao, por tócalo carallo cando estaba retirado. Nunca estivemos amparados, pero quen trata ben o resto ten a xente do seu lado. Chao, até nunca flipaos, e para sacar iso era mellor estar calaos. No corro que dades cao, a facervos 4 porros e a tomalo colacao.
Brasa family, como estades? Día quentiño, che, o que? Estás mogollón de peña xa, 40 persoas así para arrancar, moi guai. Benvidos, benvidas. Boas Héctor, boas Eli. Hoxe ides meter que disculpar, peña. Teño unha tos que flipades. Levo unha semana con tos e mocos. Isto non é das pallas, Isto é da tos. Bueno, saúdo vos aí un pouco a todos porque sodes mogollón de peña, pero nada, benvidos, tomad asento, benvidas, igual que a miña cadera que acaba de tomar asento aquí. E hoxe xa sabedes que temos aquí a The Rapans, que xa están por aí esperando. Tiña pensado esperar un anaco máis para metelos e tal, porque quería que houbera máis xente, pero estades 40 e pico persoas xa, entón falamos 2 minutos aí dun par de movidas e se eles están por aí xa os podemos meter antes do pensado. Di Rachel que nos vemos o día 7 nos Martín Kodax. Sí, vas aos Martín Kodax, Rachel. Pero vas con alguén, vas con algún nomeado, convidáronche, vas currar. Grazas por esa sub aí, Mario. Moitas grazas. Como que nos vemos ali, Rachel? Ou estás nomeada ti por algo? Igual faz unha movida que non me enterei ainda. Por ali estaremos, sí. A perder outra vez. Por segundo ano consecutivo. Menos mal que gañamos un, me cago en Dios. Está guapo ese tema de Rapans, Vale, pois nada, imos comezar, a ver. Menú para hoxe. Dis que che convidou Pati, vos, puta madre, pois nos vemos ali. Aparte este ano motan festa posgala, que sabedes que o ano pasado fixemos pulo aquí dentro do chat e lles comín a orella que flipades. Pedes. Isto que me vai pasar todo o puto stream. E pillaron un pub, creo, unha sala ou algo así para que nos podamos ir tomar algo despois, joder, porque saes dali da puñeteira gala ás 12 da noite con 14 viños encima e teste que ir para a puta casa. Ben, hoxe sabedes que o menú ben quentiño, imos ter a The Rapans, xa vos dixen, e sabedes que hoxe saiu o que esperaba todo Cristo de volta, que xa falamos da ida, vale, falamos do partido de ida de Boyanca Costova contra a Sonda da Rúa. E hoxe imos falar do partido de volta, vale? Non imos facer de árbitros porque cada quen aquí ten a súa opinión e eu aí non me meto. Bueno, ou sí, xa o veremos. Pero bueno, falámoslo cando rematemos con The Rapans, coa calma, vale? Hoxe vide con calma e vémolo. Pegamos unha escoita ao de Hugo e podemos dar un pouco un pouco de contexto. O que sí, non vos vou mentir, non vou facer unha reacción de sorprendido porque a min Hugo pasou unha canción hai unha semana para darlle opinión e tal, xa me sabía a canción, entón xa a coñezo, xa a teño moi triturada, xa escoiteina moitas veces e non vai ser unha reacción, vai ser, pois, comentala un pouco aí. De feito, a semana pasada, o día que anunciei que hoxe facía stream, mandoume un audio Hugo e me dixo: o mércoles igual tes que alongar un pouco o directo porque sai a movida. Entón, pois bueno, evidentemente hai que facelo, non? Facemos un programa de música galega, os beefs tamén conta. Despois damos contexto, porque seguramente estades aquí, peña, que non tedes nin puta idea do que estamos falando, non? Hoxe pasoume, tíos, pasoume no Instagram que joder, que compartín a canción e puxen o mítico que se pon nun beef cando crees que o fixo ben a resposta, que é un descanse en paz. Hostia, funme a currar, estiven currando todo, hostia, cando saio ao mediodía e pillo o móvil, tiña un feixe de mensaxes de peña pensando que morrera Hugo, e en plan, pero a ver, tíos, pero un poquito de comprensión lectora, un poquinho, somos galegos, un poquinho de retranca, non? Joder, pois non, Hugo está vivo, moi vivo. Boyanca non sei como están, que non falei con eles, pero Hugo está vivo. Vale, movidas rápidas, antes de meter aquí a The Rapans. Teño que facer spam, tíos. Spam del bueno, ademais. O sábado, na Coruña, hai un concerto moi especial porque volve aos escenarios unha persoa moi importante do circuito musical galego como é Gus, de Nao. Vale, vai volver con Broa, sabedelo, non? Supoño que xa o vistedes por aí, toda a hostia. Joder, como estou. É dicir, agora mesmo en Broa hai exmembros de Machina e de Nao. Eso hai uns anos para a peña que lle molaba aquí atrás, ya sería unha palla mental. Pois vai pasar. E tiveron o erro e a mala decisión de convidarme tamén a min a meterlles un esberros ali, a destrozarlles un tema, así que tamén estarei por ali, vale? E despois, esta semana tamén anunciaron que
Hai un concurso de batallas no Festival 13 Rois Fest que se fai en Pantón. Bueno, tamén tiveron o erro de convidarme como xurado, vale? O xurado é curioso, son Marcela e outra rapaza da banda Lopa que non me lembro como se chama, o baixista de Los Suaves, Charlie, máis eu. Non sei, curioso, está guai. Está guai, bueno, realmente peña que sabe de música e tal. E isto, contóvolo por dúas movidas. A ver, hubo unha preselección de grupos, vale? Eu votei, din a miña opinión, e agora hai 7 finalistas. E van facer unha batalla de grupos. Vale, as bases, xa sabedes o que opino dos concursos en xeral, pero este está, bueno, bastante decente. Imos dicir que para ser un concurso, que eu non son o máis amigo dos concursos, está guai. Porque ademais van competir, entre aspas, que non é unha competición, van facer un mini festival. Teñen 2 escenarios, supoño que sean escenarios pequeniños, pero teñen 2 escenarios e van a actuar media hora cada unha das bandas. Mola, Entón, vídeos, porque é de balde, ademais, penso, sí, é de balde, o concurso a batalla de bandas é de balde. O festival en agosto, creo que cabeza de cartaz é FDK e por aí, quero dicir, un festival tocho. Vídeos a quen este preto, creo, agora mesmo non me quero equivocar coa data, pero creo que é a primeira fin de xuño ou algo así, miradeo. Pero tranquilos, porque imos facer aquí na Canle, imos coller os 7 grupos que están finalistas antes de que eu me vaya para ali e pegamos unha escoita, vale? Xa sabedes que non vou poder opinar moito, e o que sí, joder, eu xa coñezo os grupos, a maioría coñecíos, joder, a moitos deles personalmente, de feito. E o que quero é, joder, velos en directo, porque eso cambia todo. E está guai. Di Brian Boanes, boas Alberto, biches o de Josh Freeze cos Foo, sí. É unha sensación rara ver a Foo Fighters sin Taylor Hawkins, a verdade. A ver, mólame. Deume pena e alegría á vez, sabes? Porque foi como... Hostia, sen ele distinto, non? Pero tamén que sigan, que continúen, está guai, joder. E que vas facer, tío? Morrecho un membro da banda, pois, eu que sei. É unha opción como outra calquera tirar adiante. Di Dani Palmella aí, o Charlie dos Suaves xa estaba o ano pasado tamén. Pois puta madre, joder, ali nos tomaremos unhas cervexas co Charlie dos Suaves. Encantado, puta madre. Ben, e creo que un pouco todo o que vos tiña que contar por agora, vale? Agora o que imos facer metemos a The Rapants. Isto xa sabedes como vai, non hai moita preparación, imos improvisar e aparte, polo que se ve en redes como mínimo e por 2 minutos que falei con eles, vos imos botar unhas risas, porque son xente con desparpaxo, imos dicilo así. E despois, cando rematemos coa calma, xa miramos o do Beef este, que eu non tive moito tempo a ver nada por redes, porque levo todo o día currando, pero bueno, vinas bastante incendiadas. E vin que as cifras do vídeo eran bastante tolas, creo que levaba 600 e pico comentarios, foi un anaco. E sacou unha da tarde en YouTube, 600 e pico comentarios en YouTube, not bad. Que tal, mano, tío? Benvido. Así que vou facer unha movida, porque estamos peña de abondo aquí. Vou mirar un segundo na pantalliña, a ver se a xente de The Rapans está por aí xa e pode abrir a cámara como mínimo para saber o que están. Xa temos a 2. Vale. Faltanos un, se están todos xa os meto, vale. Entón, quero que reventeces aí o puto chat a aplausos e metemos aquí un destos enlatados tamén para... Hostia, espera, que teño que pulsar 2 botóns a vez, a ver se me sai. Merda, non me acordo en que pantalla os metín, tíos. Non me vais a ir ben, vais a ir mal a primeira, pero bueno, vos meted aplausos igual. Creo que era nesta, tío. Un aplauso gordo para The Rapans. Vamos, hostia, a primeira, tíos. Que pasa, compas? Hola, moi buenas. Benvidos, tíos. Como estades? Bueno, vese vos un chisco pequenos, tíos, vale, pero es que eso descatro, macho. Nunca tivera tanta peña aquí. Todo guai, ¿no? Eso pode ter todo nesta vida. Eso é porque sodes un grupo ben avenido, porque normalmente os grupos en plan vai ti, cabrón, tío, que paso de tal. Pero a vos mola vos os 4 participar, ¿no? O raro é que viñera aquí. Debe ser moi importante porque ven aquí. No, moi importante non é, tío. Hai moitos días que non vos vexo, vos de... Sí, cabrón. Ti veches que vir aquí para velos, joder. Puta madre, bueno, pois nada, joder. Sabedes que? Ás veces a peña me escribe por Instagram mogollón para decirme, leva tal persoa, leva tal grupo e tal. E tío, últimamente, dígolo en serio, todo Dios me estaba rompendo as pelotas con vos. Tes que levaros de derrapas, tes que levaros de derrapas. Que está pasando aí?
No, hai rapansmanía aí, ou que estades en todos os festis, estades en todos os lados. Que tal? Todo guai, non? Supoño que estades contento de como vai a banda agora mesmo. Sí, vai bastante guai. Oye, non me veñades de serios aquí, Nada, que non sabemos... Hay que no- a ver, podemos rajar de otros, pero no podemos alabarnos a nos tampouco, sabes? Vale, pues mira, imos cambiar o formato para que vos molledes directamente. Mirad, eu cando ven peña de muros aquí, que xa viñeron varios, sempre lles pregunto que carallo pasan muros que hai tantos grupos, vale? Pero non vos vou facer esa pregunta porque está moi vista. O que vos vou preguntar directamente é cal é o puto mellor grupo que hubo ou hai en muros. Era visto, non? Estades todos de acordo aí? Ou hai algún... Samuel, non se che escoita. Puteado, gilipollas. Terbutalina todos, o que? Eu voto de rap, eu voto de rap. Si non somos nós, si... Bueno, claro. No, bueno, pero non, eu creo que vos molledes. Ou vos o terbutalina, tíos. É o que hai. Eu vou con de rap, non Samuel. Eu tamén, a ver. Nunca me yo dito. Samu, creo que estás muteado, tío. A ver, imos... A Samu casi o ficha terbutalino, a veces. Sí o que? Sí, de baixista. Agora está muteado Pero- e apagado. Cajou por ele, non foi, e ahora damos as gracias, a verdad. Tampouco se lle escoita. Ahora sí. Agora sí, tío. Ahora sí. Puta madre. Joder. Fala, hostia, fala aí. Está guay porque levo 3 horas falando solo. Pero bueno, de pequeno non tiña amigos e facía o mismo, entón estou acostumbrado. Escoitaches a pregunta ou eso tampouco escoitaches? Cal é o grupo que máis me mola de muros? Eu dixen Yacas, pero é Terbutalina. Eu penso que sí, Terbutalina. Foron referentes para vos, supoño, non? Sí, Sí. bastante. 2014, no concerto que tuveron, a mí polo menos aí no Capitol abriron máis tantos ollos a como era o rollo. Porque, claro, non estás acostumbrado. Música de Terbutalina eu cantaba nos botellóns. Plan, media botella ao lombo, tal, cacallón. E canto moderno cantou, pero... Claro, despois ves o directo e flipas. Eu estive nese bolo de... Bueno, non sei se foi no 2014, pero lembro un moi apoteósico na Capitol. Moi apoteósico. Que non sei se estaba con Familia Camaño, non me lembro, pero sí lembro aí unha presentación de disco bastante apoteósica, sí. Tiveron un momento de Terbutalina que arrasaban os cabróns. Bueno, e siguen arrasando, joder, pero hubo un momento que era unha puta locura. Pero sí que, joder, sorpréndeme da hostia que Muros non é un sitio tan grande e tedes festivais, tedes mogollón de grupos. Que pasa aí? Que pasa? Cando sodes cativos xa vos meten o rollo da música na cabeza ou que? A Masía, temos a Masía. Sois la masía del rock gallego. Ahora perdeuse, xa non hai músicos en muros. Hai tal, cabrón. Pero como non, tío? Urbanos, así hai. Sí, A ver, hai hai urbanos. Claro, Houve un hai boom, todo. en muros hubo un boom moi fuerte. Cando foi da nosa quinta, en plan de... Cando tiñamos nós 16... Desde Matías, ti con 16 non tocabas en ningún grupo, non Cállate, inventes. por favor, Matías, Samuel. eres viejo, tío. Ti con 16 non tocabas en nada. Non tocaba en baquetazo, gilipollas. Non tocabas con 16 en baquetazo. Pois empezamos a feira, veña. Bueno, eu creo que para xente que íbamos á escola de música había xa grupos referentes como, bueno, para min eran Trapos Sucios e así, Sí. e ao final, cando os vías nas festas de Muros, os vías en bares, e así, eso motiva ao final. Ver xente que toca guitarra, que ten un grupo... E o Xabarín tamén, joder, porque vías o Xabarín, Sí. tío, e querías tocar Sí. tamén. Pero sí que é certo, tíos, que toda a peña que veo, creo que estiveron por aquí de Leiva, Lisdexia e peña de aí da vosa zoa bastantes, da vosa zona. Bueno, en de Leiva é obvio que digan, pero todos citaron a Trapos Sucios, tíos. Que pasa? Cando era de cativos era o que petaba aí, non? Supoño. Era algo guapo, que lle molaba a todos os chavales adolescentes, sabes, e incluso a grandes, e movían, por lo menos en Muros, que movían moita peña, tiñan cancións pejadizas, tal, estaba moi ben. E claro, o Castelo Rock axudaba tamén, porque eles tocaban sempre aí. Claro. Matías. Matías, o ruido, tío. Arrancou o avión. Ahora, Sí. va, Seguide, que... Pero o factor Castelo Rock sí que foi Claro, tamén claro. super Claro. importante. O factor Castelo Rock foi a hostia. A oportunidade de ver a Barricada, Rosendo, Jabón Blue... xa, Barón Rojo, foi un Barón paso. Rock, eso era hostia. claro. Porque e este ano ides ao Castelo Rock, quero dicir, este ano xa vos toca poñer a bandeira na vosa puta casa, non? Nunca tocastes Non no foi Castelo, tempo non? tampouco. É a primeira vez. Sí. Sí, sí. Sí. A Bueno, verdade... Sam- Dime. Samuel e máis eu estuvemos xa na directiva tamén.
Pero nunca Pero non tocamos. tocaste desa directiva, non Pero fixeste non iso. tocamos. Joder, pero a ver, a min o Castelo é un festival que bueno, de feito eu toquei o ano pasado ali e joder, mola un puto face. Vimos, che, eu polo menos vinche. Que guai, tío. O día siguiente tiña que ir para Ribeira, fun de Renjanche a tocar na batalla ali en Ribeira, porque quería hasta o final do Castelo Rock. Mira quen vos está saudando por aí falando de trapos sucios. Aí Germán Mosqueira, un saúdo para eses gamberros. Entendo que Germán, non? De Leiva e trapos sucios, supoño. Sí, Supoño que Mosqueira. Eso é. Di Sergio aí, a eles escoitaselles algo baixo ou é a min só? Vale, non, pois facemos unha movida. Baixome un chisco micro, porque o deles vai estar máis fodido. Ou non, podo subir o audio de escritorio, dademe un segundo. A ver, subinlles aí un par de dBs. Eu creo que ese vos debería escoitar mellor. Xa nos dirá a peña por aí. Está ben Mati ahora. Abrigo Logic que teño ahora escoitándome a mí. A ver como se escoita. Agora escoitaseche guai, tío. Pois joder, ten que molar, non? Ter un festival na vosa casa e que este ano xa co nivel que tedes no grupo que vides de facer aí soldados e toda a hostia, supoño que é unha data que tedes marcada, non? Supoño. Sí, a ver, eu personalmente sí, porque sempre foi un festival que fixo moitísimo ilusión tocar, sabes? Pero, bueno, eu penso que joder, a mí gustaríame xa tocar antes, pero bueno, nunca... O vos fais esperar, non? Pois este ano a tope, veña. Grazas aí, cara novo, por esa sub, tío. Pois, joder, a que cae este ano o Castelo? Sabedes? Eu creo que cae como sempre, a principios de agosto, o sea, finales de julio. Pois a ver si Creo me que podo sí. chegar. A ver si me podo chegar. Molaría. A Sí, ver, 21, 22 de Todos julio. os días no camping, tendo a casa a 5 minutos. É o camping a media hora. sí, ok, pero bueno, no camping hai festa na casa, non? Claramente. Sí, señor, eso mola. Bueno, e falando de festivais, despois xa falaremos con máis calma e tal. Estiven onte vendo aí un tremendo documental que sacastedes. Buah. Que quero que yo recomendo a todo o mundo que vexa ese documental onde se aprende moito de motores de avión e de tractor tamén. moi educativo. E quero que me contedes como foi a experiencia de tocar ali no Emigrasón en Bruselas, porque ten que molar, non? Sair de aquí, irse por aí adiante a tocar para a peña de aquí, ademais. Estuvo moi guai, Foi como un campamento. Sí, ¿no? Sí. Eso que din todos. Yo cuarto de eso. De A eso. mí Como di Mati, Excursión de fin de curso, tío. Sí, a mí algo de castigaron Mati. sin excursión de cuarto de eso. Bueno, castigaronme desde terceiro hasta acabar. Pero a que a mí me jodeu foi de cuarto de eso, porque vender a todos os croissants. Pasaronme 3 meses vendendo croissants a chuvia. E deixaronme sin a puta excursión. E dixen, eu vou montar un grupo e vou ir a A Bruselas a tocar. Joder, os hijos de puta ahora. Pero a experiencia guapa, supoño, non? Que fostes? Moi guai. Fostedes cos vosos instrumentos faturados e toda a hostia ou vos deixaron ali movidas para tocar? Sí. No, Eso- Deixaron nos backline de Eso era máis chulo, poder ir polo aeropuerto como se fóramos artistas. Sí, non? Xa te vi no vídeo que te ibas ca gorra de capitán aí, tío. A peña iba A ver se me flipando. deixaban tripular. rezando para que chegaran inteiros os instrumentos, eso sí, pero bueno. Bueno, e tivestedes que comer vos moitas chapas ali de esto no Parlamento Europeo e tal, ou... Todo o contrario, tío. O No. contrario. Eran enrollados, os Sí, moi eurodiputados. guai. Sí, tivo guapo. Sí, cero chapa. Non contar nada, pero estaban bastante raros. Estános dicindo aí cara novo, vaya Cristo cos instrumentos. Supoño que tivestedes aí movidas varias, non? Para facturar todo. Pois, Para deixalo, o sea, Pero como fomos os primeiros afamos. Queremosles ben e non nos cobraron nada, non sei que, pero que dixeron, nos teníamos que cobrar, non sei que, bueno, xa que estás, non, mételo para baixo, non se nota, que máis, vai na cinta, como a maleta. Sabes, Si van a tirar os tombos igual que Total, van a dar a patadas con ela, joder. pero no bolo había só peña galega ou había xente tamén por ali flipando con vos? O que non era Jallejo do técnico foi o Cristo todo, así que a mí que fora Jallejo tamén. Fliparía, supoño. Tío. Pero na foliada había moita peña dali que estaba flipando. Estaban flipando, en plan, esta tribu indígena aquí haciendo movidas, ¿qué están haciendo estos locos? Pero estaban pasando ben, porque se vías ellos contentos. Home, non te jode, claro. No, eso tivo que ser unha experiencia super chula, joder. E a nivel producción dos chavales que Sí, un organizaron, aplauso, de Caran que está aquí. Vamos a dar aí un aplauso, hostia. Fora coño, foi unha puta burrada. É que a ver, é moi fácil todo nesa ciudad tamén.
podes alquilar todo, sabes? En plan, alquilas un coche e de repente tes un coche na porta, Pero sabes? En plan, unha locura. aquí tamén podes alquilar un A ver, coche. fácil. No, pero aí Como alquílalos por minutos co móvil, sabes? Cunha sí. aplicación. Ah, é Ya, eso verdade, non é tío. verdade. Eso Claro. hai en mogollón de cidades europeas. Bueno, mogollón, hai non cidades europeas en plan que hai coches aparcados, ti chegas con a aplicación do móvil e entras e tal. Que guapo Claro, eso. Patinetes, Eu- porque jodendo tamén. Claro. Había un descampado en que nin Dios. Que guapo. Hasta aí A da puta, mañá. trompos, a puta dos coches e coenterei mo último día, que o sabía, si non xa o día anterior, un descampado trompos, en plan de todo, descapotei, volvo. Ali condúcese do mesmo lado que aquí, non? E non é como os guiris que conducen do outro lado. Non, conducen igual que aquí. E conducen ben, non son como os portugueses que non teñen puta idea. Vale, vamos meter un pitido antes de que me banen aquí por racismo. Bueno, Lucía, grazas aí por esa sub. O sea, que ben, entendo que en muros, o sea, en muros, joder, pasamos de muros a Bruselas de puta madre. Bueno, pues imos pasar de muros a Bruselas e agora pasamos a Compostela, porque vi desde un sold out na Malatesta que, hostia, non todo o mundo fai un sold out, palabras maiores, tíos. Cantas entradas son? 400 ou 500? 450. Me cago na puta, tíos. Hai que vendelas esas, 11 días. En 11 días vender estes 450 entradas. Sí, sí, quedaba un mes Guau. para un concierto. Eu Sumo creo que foi, respeto. eu dixo, foi o concerto viral, sabes? O mítico que se va algo viral, porque non tiña sentido, sabes? De repente, diste, mima, pero se iban tantísimas. E no último día dixemos, vamos dicir que toca este con nós, tal, e de repente xa bumba. Este Acabou futuro así. alcalde, Vale, este, nombre. hijo de puta. Este É é o futuro nome, alcalde. Fernando, futuro alcalde. Perdón, Fernando. Fernando, perdóname, te invito a un cubata, perdón. Sabe que vai de boa fe, joder, seguro. Pero, Pues sí, pero pues hostia, vamos a 450 Fernando. entradas, tío. Ojo, cuidado, hai que darlle para vender 450 entradas, hostia. Joder, a Malatesta últimamente con movidas así de festas de universidades e tal, fai moito sold out, pero con grupos teño visto a grupos de fora meter 100 persoas ou 50, grupos Aquí tochos. non darnos a fecha, de feito. Porque eu creo que non confiaban. Sí, ¿no? En plan, Sí. nós queríamos ir un viernes, tal, para ter o sábado libre. E que non había viernes. e que día sábado foi? Tampouco. Pero que foi Foi xoves. Sábado 11 de Ah, marzo. sábado. Sí. Bueno, Eu vira boicot un pouco antes. Mati, hazte... aí volveu o ruido. Como se Me nota, cago en Dios, como se me nota cago en Saquín que eres Dios. técnico de son, tío, que estás aí o puto quite, tío. Puta madre. E supoño que o bolo da Malatesta, eu vin vídeos por aí e toda a hostia, supoño que foi espectacular, non? Claro, nós currámoslo tamén despois. Despois, esta responsabilidade tamén. Hostias, Será. Para nós foi o punto de inflexión tamén de saber onde estábamos, é importante. a ser capaces, a ver de que éramos capaces, de xuntar canta xente. E bueno, ao final tamén Ui, acábasenos de quedar petado isto, pode ser. Efectivamente. Peña, no chat, escribídeme aí a ver si se me caeu a min a conexión ou que carallo pasado. Porfa. A ver. Sí, Estamos de volta. Escoitades, non? sí. Sí, Buah, vamos. menos mal, tío, que susto, pensei que se caera todo. Vale, a xente no chat está viva, vale. Que estábamos falando da Malatesta, que digo que joder, Vero, grazas por resuscribirte aí, tía. Que digo que, hostia, vender 450 entradas, eu supoño, tío, que é unha responsabilidade de la puta hostia, porque non sei como xestionades vos os nervios antes de sair, pero cando vendes un porrón de entradas para xente que sabes que te vai ver a ti nada máis, que non é un festival, que tal, no, que mercaron e pagaron para verte a ti, supoño Claro. que é unha presión. O tema dos nervios e eso, que tal? Pero Eu mal. Samuel mal. O resto, logo ben. Eu igual. O peor é ver a Samuel así nerviosiño. Claro, que Samuel Claro, que contagie está peniña. despois, porque non che fala, enfádase. A ver, eso pasa ya moita peña, tío. Por pouco bótame do escenario. Eso pasa ya moita peña. Non deixa libre nunca. Está No. A verdade é que no baño paso moito tempo, tío. Joder. Senta aí mala barriga, o nervio. Hostia, que aí... A mí- Didi. É que foi un cúmulo de moitísimas rollos, sabes? Porque tamén a ter que organizálonos todos, sabes? Eu e Mati Tío. fóramos roubar palmeras, comprar cousas, decoración, pintamos unhas columnas, sabes? Como que fixemos un traballo para decorar, como que o mellor non daba tempo, temos que ser todo eu xa empecé o bolo mal, en plan, demasiado nervioso xa desde antes.
Normalmente gustame estar nervioso unha hora antes do gol, ou así, sabes? Sí, E nese oye. foi un pouco antes. De repente, ganas de cajar, Sí, ganas de tío. mexar, outra vez As ganas de míticas cajar. ganas de cagar antes de tocar. Eso, tío, eu Claro, estou contigo a tope. Home, eu cago moito, tamén sabes? che digo, pero... E a ti Pero non non sei che se pasa, cajo ou tío... non, pero A ti non aí che pasa que mal. che pega o sono, tío. A mí pegame o sono antes de tocar sempre. No, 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 Ni no. mal, ni de coña, ni mal. A mí despois, Buah, tío, despois entrame un Uf, baixón terrible, xa. pero de mortal. Eu, Mortal, pero bueno. bueno, pero vaise xestionando. Supoño que tamén co tempo irá pasando, joder. Pero bueno, eu tamén che digo unha movida, tío. Si non tes nada de nervios e toda hostia, igual é que... Sabes, algo hai que ter, algo de tensión, hai algo de cosquillo no estómago, hostia. E se fas un soldado e non tes nervios por como sai ese día, tío... No, no estómago cosquillo ten jodelo, Sí, ¿no? a mí ese foi o que máis me molou por todo o traballo que fixamos nós detrás. Sí. Porque Xa. sínteste moito máis orgulloso ao acabar, é como canto máis te impliques en algo máis, si sale ben, máis contento vas a estar. Sí, E aí, como nos implicamos moitísimo e tal, foi como, buah, saleu ben, tío. En Mola. plan, dixen a Samuel, de feito, dixen, mira, no momento no que teñemos que alguén que nos decore o escenario e non podamos ir roubar palmeras, e deixo o grupo directamente. Claro, é verdad. Eso, fin ao cabo, era guai, porque son historias que tes para contar, sabes? En plan, a quen se ocurre ir de repente 3 días antes ou así a buscar palmeras e esperar a que se faja de noite ou Ah, pero espera, pero palmeras reais. Eu pensei que me Claro, estaba sí, claro. pensei que me estaba desfalando de atrezo, cabróns. Unha palmera inteira. Nós o único que compramos foron macetas e despois para as colunas compramos a madeira. Pero o resto roubámoslo todo. En plan, fomos ao Ao ayuntamiento, fomos a joder tubos. fomos ao ayuntamiento a nave que tiñan tubos sin usar. Bueno, estiñanos ali abandonados. Pois eu que sei. Sabedes que vou subir un Collemos clip un con tubo. esto, sabes que vou subir un clip con esto e vou etiquetar ao Concello de Muros, non? Ou de onde Non carallo me for. fallo, compañero, aquí é municipal e quítanos a multa. Están en votación ahora, así que non se sabe quen vai mandar, así que... A min eso O mellor lembrame... Di. Ao mellor ficando robamos o tubo e íbamos de camiño para casa todos contentos. Chegábamos a primeira curva e dixemos, buah, pero é grandísimo, non? E dixo Matías, sí que é, vamos devolver, non? E había cámaras e todo, e aí se ven a dos gilipollas con tubo gigante outra vez para o sitio. Con as cámaras. Sí, madrilla. Came coñido todo no maletero, dixo, a ver como leos conciertos esta hora. Se tiene que facer dous. Vale, pero esas movidas non as esqueces nunca, tío. Claro, Eso está guapo. Eso é guapo. Eu lembro que... No. Tes un escenario montado, a decoración feita, todo listo. En plan, Home, eu prefiro, pero algunha vez hai que facer algunha destas, joder. Eu lembro o primeiro local de ensaio que tiven eu na miña vida con, non sei, 10 poucos anos. Lembro que roubamos todo. Estábase facendo unha cosa que hai en Lugo que se chama la Casa de la Música, sabes? E tiñan un mogollón de lana de vidrio, tío. Eso é caro, joder. Cando tes 17, 18 anos, los cojones tes guita para comprarte eso, sabes? E collemos un día de noite tamén, tío. Empezamos a bascular ali, a un tras outro. E sinto moito o Concello de Lugo, pero gracias por todo, aquí estamos. Pero está poñendo aí... Debe ser unha sala nasmo destas. Non era unha sala destas de ensaio que facía xunta. Sí, un rollo dese, sí. Bueno, isto é do Concello, pero... quedaron como- 40 nenos sin poder tocar ali. ¿no? Que va, tío. Despois montaron o rollo e nos salió un puto grupo dali, non me jodas, tío. Usamos lo mellor nós, tío. De feito, Sí, mira, vouche dicir se usamos ben. Ese roubo foi perpetrado por nós e estaba Violeta de Bala, o sea, que imagínate, sabes? O sea, o seu primeiro local de ensaio tamén foi no meu coche a roubar tamén. E algún grupo, que non sei que máis grupos, non, así que quedaran coñecidos non moito máis, pero bueno, aí tedes Violeta de Bala agora, sabes? Que tes aí un Times Square, comezou roubando merdas no Concello de Lugo, tíos. Eso todo mundo ten unha historia. Bendita la esa, Bueno, Sí, vamos a dar aquí un 10 ao comentario da noite de Gabri Fuentes que puxo de Rapiñans. Me gusta. Juegues con fuego, Gabri. De Rapiñans, tío. Me gusta. Alberto, eu teño unha movida aquí, tío. Contame. Que agora vexo vos de puta madre a todos, pero xa non teño os LEDs eses de puta madre. Vos tenderos? Que lees, No, tío, tío? non che vexo, Alberto. Como? Non ve... non ve... porque non vos estou compartindo, tío. Vale. Solo. Sí, no, porque ao sair... Espera. Pero eso amañámoslo en 0, espera, non podo falar, tíos, porque conta de algo, porque mentras fago cousas no ordenador non podo falar a vez, porque son moi inútil. Vamos a contar un tema entre todos xuntos. Espera, compartir audio, pum. Debería de comezar a ver agora. Xa está. Vedes? Sí, ahora xa nos vemos. Perfecto. Sí. Grazas aí por seguir a la Grualor.
Lagroalori, joder, vaya mix, tíos. Grazas aí por seguir. Bueno, falando un pouco así de... Falabades agora de, bueno, de roubar, basicamente, pero aparte de eso, eu vin e, joder, estiven vos escoitando con calma e todo, hostia, e vin que hai curro, que hai moito curro, que hai unha evolución na vosa discografía, que joder, que eu anotei, que tedes un SPs de 2018 que soaban chulos e tal. Despois, máis adiante, comezastedes a meter un chisco de funk e agora xa mesturades funk un pouco de electrónica, non? Entendo que iso é unha evolución que fostedes vos currando e que, joder, se nota que hai traballo aí detrás, non? Como foi esa evolución? Un pouco experimentar e intentar non aburrir. Mati, micro. Matías. Pagadelle un puto cable ao rapaz, joder. No, é o micro, non hablo. Vale. Pois eso, en plan, simplemente intentar non aburrirse e intentar buscar sempre cousas novas para estar activo, porque se te acabas conformando sempre con unha cousa que che funcionou, eu creo que acabas aburrindo. Mola un pouco experimentar. No, e aparte tamén, joder, que atopastedes un punto distinto que non había aquí, joder, sabedes? Para o meu gusto, para escoitando vos eu, dende fora un pouco, ao mellor ao principio se notaba máis esa influencia de terbutalina, por exemplo, e toda a hostia, pero fostedes atopando vos un lugar entre o funk, a electrónica e tal, e tedes un punto aí que, joder, sodes unha movida que non había aquí, tal cual, non? Claro, Hai que ao principio sí que é terbutalina. Claro. Foi E non veas que a miña, a familia Exacto. Camacho. Pero despois, na fala Xaco. O proceso de maduración, así, xa personal e musical de cada un dos membros do grupo tamén. Claro. E a pandemia axudou tamén. Sí. Porque vos tivestedes que parar disco tamén, non? Na pandemia foi cando máis nos centramos en mellorar o directo, porque sí que en Muros tiñamos moita crítica por o noso directo. Era onde estábamos tocando. Entonces na era pandemia perdemos a batería, non acabamos o disco. Na pandemia foi cando deixou Hugo, despois da pandemia foi cando volveu Xaquín. Xa, pero na pandemia foi cando estábamos co Heavy. Un disco co Heavy, sí. Pero aí foi onde fomos preparar todo para facer un directo bo, joder. Claro. Sabes, en plan, que sonáramos ben, que non fora tralla, en plan, caña, tan, tupa, e pa diante. Foi cando nos paramos un pouco máis cos temas e producir un pouco. Pero eso é a evolución típica de todos os grupos de pop, rock, o sea, eu ainda dicía onte en Instagram, tío, os grupos que fan música en directo, joder, porque hoxe en día hai moitos grupos e mola, joder, que eu escoito moitos deles que tiran moito de 100% base pregrabada, que, joder, eu, por exemplo, eu toco con bases pregrabadas, de sintetizadores e movidas así, pero mesturadas, ¿no? Pero hai moito grupo hoxe en día que, joder, que sí, que directamente, pues, tío, hai un tío rapeando e hai unha base detrás que lle dan ao play e punto. Evidentemente, neses grupos a evolución é máis rápida, tío. Cando te tens que formar 4 persoas a tocar xuntos, hostia, eso leva un tempo, tío. Non todo Dios nace xa soando como los Beatles, bueno, non? Tamén, en ese sentido, facer un concierto así que non sone vacío tamén ten o seu rollo. Sabes, en plan, porque das o play, cántase. Sí. Algúns grupos hai como Total. moi vacío, sabes? Non lles quito ningún mérito, ningún mérito. Son cosas distintas, tío. Sí, pero tamén me parece complicado, sabes? Sí. Por obrar nese sentido, de encher un concierto solo ti cantando, por exemplo, pareceme... É fodido. O que fai Nuno, tío. O que fai Nuno, por exemplo, sair aí con sus pelotas, tío, e poñerse como se pon e poñer a peña do revés, hostia, eso non é sinxelo, Hai peña que non o entende o de Nuno. En plan, este tío aí berrando e tal, xa, pero hai 2000 tíos aí abaixo bailando, sabes? O sea, algo está haciendo, tío. O que toque xa fixo na casa tamén. Sí. É así. Ahora leva xa dúas, leva a María máis a Clara xa. Sí. Entonces, a Lucía. O que pasa é que é un tío con moito carisma, tío. Eu penso que el sai ali e tú se ao micro e a peña xa está bailando, joder. É un tío moi carismático. É algo que non podes ensayar. Eso é innato. No, es algo natural, é natural. En ningún lado, eso é algo moi personal Total, tío. Na calle enseñancho. Total, tío, pero é que aparte el ten ese rollo no escenario e fora do escenario, tío. E joder, eu tiveno aquí tamén. Pasas 2 horas falando con él, tío, non che fai falta. Dis, hola, buenas tardes, e o resto do tempo xa el mismo se sirve, sabes? É a puta hostia, é un craco que lle está pasando merece, tío. A verdade é que... Sí, é o mellor do mundo. Se non conocera, podía dicir en plan, buah, este chaval tal, pero en plan, hai que é tal cual. Sí. Donde cando toca, sabes, que cando fala contigo. É a persona, para min é natural de todo. É unha persona sin filtro, natural. Eso mólame, sabes? Porque eu, ao fin ao cabo, son parecido tamén. Entre comillas, sabes?
Sí, pero nótaselle, tío. Eu coñecino aí Sí, sí, a hostia de anos, tío. Antes de Ayatolá tiña outro grupo que se chamaba... Non me lembro, tío. Tocamos xuntos nun bolo en Lugo. Coñezo, non sei, pues fai 10 anos polo menos. E o que distí, tío. É o mismo tipo. Aquelas que agora que o que está encima do escenario. E eso mola, tío. E o está petando, o cabrón, Que... Sí. Que non a coña. E vos tedes unha colabo con el no último disco. E agora vou enlazar isto cunha pregunta. Dios, soy un entrevistador increíble. Se podedes elixir unha colaboración para facer, imos poñer dúas, unha galega e o resto sen filtro. Que colaboración elixiríades vos? Individualmente, cada un de vos. Yo sido suaves, no me jodas, está na UCI, o cabrón, tío. Si levo 20 anos sin poder cantar. Sempre falamos de Samu, tío. Volaba no sé Cristo, Xa, tío. Eu con Mirazo faría unha. Sí? Hostia, pero esa tela a huevo, non? Bueno, nunca falei con el, joder. Bueno, hostia, pero eso é unha mensaxe. Internacional con Carlos Vives faría unha. Buah. Sigue vivo Carlos Vives, sí. Hostia. Vivísimo, colega. Está feito un chaval, Carlitos. Vale, e vos, Xaquín e Samu? A min... Bueno, empresa de Xaco. No, ti. A ver, a min pídeme meu irmán seguido que lle fale un tipo que se chama Dirty Suk, que é rapero. Trapero, en plan, dijo esta, pero a min co que moría ter unha colabo sin duda é con Senserra, que é jallejo, pero está a Hostia, nivel, tío. sabes? Eu vino no caudal a ese rapaz sen case coñecelo, tío, e vino en directo, tío, e dixen, vale, agora entendo a movida esta. É que é moi guai, Eu conocino tocando garajero, en plan, que non era grunge porque tal, Demon High. Teloneros de Tributarina neste concerto que te dixo eu, que te dixen, tío. En plan, é que Sí. velo ves como creceu e flipas. Sí, A no, min agora fai algo que ten unha arte que é unha locura. Sí. Sabes? Se che pode gustar máis ou menos o que fai, pero Claro, que exacto. ten un traballo da hostia que flipas. É un rollo faino que en todo, sabes? é un rollo que eu non me poño na casa, pero vino en directo e dije, cuidado. Mis respetos todos, Sí, sí. sabes? Un diretazo de la puta hostia, tío. Xaquín, Eu- que? Estás pensando moito, tío. Sí, é que a nivel nacional eu creo que con la Casa Azul. A quen? Foron la Casa Azul. Ah, Foron moi influentes para min nestes últimos discos que sacamos, sobre todo a nivel producción e a nivel sonido tamén. E a nivel jallejo, tiño dudas. A orquesta na que tocaba, escucha a orquesta que aquí tocaba. hai que mollarse, a panorama, colito da panorama, joder. No, él tocaba nunha orquesta, joder. Sí. Bueno, como a metade dos músicos, tío. No, joder, no, obviamente no. Con familia, con Tributalina quedou máis piña clavada tamén. Sí, de Tributarina quedou moi a medias, tío. Eso é verdade. Sí, tío. Pegaría Porque las vos. quimbambas iba a ser con eles, pero o puto amigui, ao final, o cabrón, rayou, usted pasou do rollo, tío. Venga, un dios. Queres Eso iba a ser... mandarlle algunha mensaxe aquí á cámara que ya mandamos aí en 0, Vamos a casa. Sí. Espera, vou coller este de hockey, espera. Vos por o bate, tedes algo agresivo aí. Aí. Migui, cavastes a tua propia tumba, mijo. Vouche romper os osillos. Bueno, uno menos, un Tributarina menos, veña. Vale, pues xa temos aí as colabos. Creo que non nos queda ningunha, non? Vale, e se poderades elexir... Galizan Army, pero xa tedes tamén hai unha colabo con eles, non? No, sí, sei que dixías preguntas que fixéramos. Sí. Sí. Eso sí que escoitei bolo no último disco tamén. Vale, e agora se poderades elexir, sei que este ano tocades no Son do Camiño e movidas así, pero se poderades elexir un sitio para tocar, non ten por que ser un macrofestival, igual é a casa da vosa avoa. Un sitio para tocar que vos cundiría, que tedes esa espiña aí e que vos apetece. Fua. É jodida esta pregunta. Eu que era tocar na batea, xa toquei. Eu creo que polo reto que é, molaría preparar un directo para o resto. Cabrón, iba a decir hostia. Eu quero tocar no resto. Tocar no reso mola, tío. Eu toquei no reso e mola moito, tío. Claro, a verdade que mola moito. O que pasa é que tamén vos digo unha cousa, vos no reso sodes Backstreet Boys, o sea... A ver, onde vos metedes, tío? Por eso que necesitaríamos un ano para preparar. Pero un contraste así guapo que... Hostia. No, si vamos a reso sacamos un disco para reso.
Hai movida, bueno, miras. hai movidas por aí que non, o ano pasado tocou Ruxe, tío, que é un grupo de rock folk moi suaviño, e colaron. E este Hai ano, moito hate no e este ano que vai a haber hate, no resto a peña, mira, o resto, a peña heavy, tío, a peña máis boa do mundo. Aí non hai hate ningún, nin hostia. Joder, este ano están de Leiva, tío, que tampouco fan tralla, de Leiva, un grupo de rock. Bueno, joder. pero Bueno. un pouco máis de overdrive teñen. Sí, un poquinho máis, Sí, un poquinho máis, de verdade, un poquinho máis abren. No, pero sí que hai. Mauro é fuerte na batería, Buah, Mauro mételle. Mauro É é certo. fuerte, É un señor Bueno. batera o puto Mauro, sí. Non te pases que xa aquí está indo a CrossFit. No, e aparte eles teñen tamén un rollo tamén partes puncarras e tal, bueno, eles pegan máis, pero bueno, nunca se sabe, tío, nunca se sabe. O sea, que Pois a min, joder, ahora que o dis, tío, puto reso, tío, ahora que el dijo. É o tío Castelo, que era, en plan, a espiña clavada desde Xa fai supoño, bastante. Pero ahora, non sei, tío, a mí molaríame... bueno, así ainda podedes non tocar no Castelo, que o ano pasado os de Landmarks caéronse a 15 días, o sea que nunca se Pero sabe. xa estuvemos nun cartel do Castelo tamén. Sí? E non pudestes tocar, Sí, ui, pero perdón. na pandemia. Hostia, claro. É verdad, pola pandemia. Así que eu hasta que me vexa ali arriba, como son do camiño a veces conciertos, hasta que me vexa ali arriba. Sí, Sí, o da pandemia foi unha puta movida para todos, tío. Supoño, a vos que vos pillou facendo o disco ou fixaste o disco inteiro na pandemia? Estaba desa metade? Nos ou? sacámoslo en noviembre. O de Cariña de O do Raposo, heavy. íbamos a empezar a tocar en festivales, que o ano anterior non tocamos. Vaya putada, Bueno, non vos saiu mal, tíos. Ao final, pois, un guai... Tiñámoslo falado xa con el. Tiñamos lle mandado os temas xa. o heavy. Sí. No, pero Xa despois tuéramos durante a unha pandemia, reunión tío. con el antes da pandemia. Pero xa tuéramos unha reunión con el e xa lle mandáramos os No, temas. no. A Sí, reunión con grabados. Foi en septiembre, Mati. Heavy. Grabados por un... Foi antes, non? Grabados Sí. por un que dixo que tiña que tocar máis a modo. E eso Sí, escoitou. eso é certo. Claro, Que tiñas que tocar máis a modo? No, non era Sí, así, era outro. Outro batería era que Hugo. tiñamos. Ah, vale. Bueno, Era xa, o os cuarto. bateras ás veces o de tocar a modo non o levan moi ben, sabes? O Menos rollo, imbéciles. o rollo, Menos mal que todos somos todos guitarristas. O- Eso. Bueno, eu entendo, tío, que a guitarra baixa o volume xa está, a batería baixa o volume é complicado, daxe unha hostia e a hostia é que é, pero bueno. Bueno, con Heavy molara moito porque puxome a tocar con 14 Nunha cabaña. cintas, no, en plan a probar baquetas, grabando en cinta, baqueta de Maná, 7A, baqueta 90. Campeones del mundo, tiña unha. Sí, tiña a de campeones del mundo. Campeones del Sí. mundo. É terrible. Mola. Bueno, pois, joder, non sei se queda algún de vos por dicirme algún sitio espectacular de Eu. tocar, sí? Xa o pensei. Vale. Sí. Eu sempre vou tirar a corto plazo, porque se cumplen así, satisfai máis. Eu, Marisquiño. Pensei Marisquiño. agora. Se boa, Un sitio guapo, Marisquiño. Sí. O Eu no Marisquiño noroeste. no noroeste. Tamén é boa. Sí, Uf. na miña ciudad, tío. Ah, ti es da Nós Coruña, xa tío. tocamos. Ai, Vivo en Coruña, pero Bueno, Qué pois, Nós xa tocamos, Xaquín. pois, Pero só faltas ti. é verdade. Nós xa tocamos. xa, o que pasa que o noroeste, tío, o noroeste é relativo, porque igual estás no noroeste e poñenche ali nunha puta planchada no medio dunha praza como tocas no escenario grande. Entón, claro, ti No, nos tocamos no escenario grande. ti dis no noroeste na praia, non? Si nos tocamos na playa, Ah, que pues, ganamos normal. un concurso aí. Un concurso. Joder, que Cando FM, ¿no? empezamos, sí, cando empezamos ganamos moito concurso. Tamén sin saber o que estábamos apuntados, chamábanche así de repente, diste, pero apuntei máis total. Chamaron a Matías, estaba no supermercado. Contalle a historia, Matías. Eu non tiña ni puta, esos son cosas que fai xama, non favor. E deu dar o meu número por algún tipo de razón e chámame. Non sei cual que FM e tal. E dixen, será unha línea de teléfono novo aquí. E dixen, non quero nada, tal. No, que ganase un concurso. E bueno, que era o mítico vacile de ganase un concurso. Típico. E nada, dime, no, porque te presentaste, mira, non me presentei nada. Chámame dentro de 5 minutos, vou preguntar a ver que é isto. E nada, depois me chamou e xa sabía como era o conto. Qué guapo, tío, qué guapo. Pero esas sorpresas molan. Era para ir tocar ao noroeste, tal. Vale. Xa sei. Pero doble sorpresa, tío. Si algún non sabía que estaba desapuntado, Claro, doble claro. sorpresa. A nos pasou nos corresu eso mesmo, Eu apunteinos e había unha parte de spam en redes e non lles dixen nada a estes, ni spam ni hostias, pasamos de todo. E había outra parte que elexía o xurado. A unha das bandas elexía o xurado. Había 700 grupos, Había grupos internacionais. Non sei que carallo pasou aí,
que de súpeto me chaman. No, mira, para tocar no Resu que gañaste o concurso. Eu, cojones. Hostia, de puta Chamei a madre. estes en plan, tíos, tocamos no Resu. Como que tocamos no Resu se xa está o cartaz feito? Non, que gañamos o concurso de bandas. Fliparon, porque non sabían nin que estaban apuntados. Pero bueno, son movidas simpáticas, que está guai, joder. Cando Además, ya non sabes sabes si é verdade ou tocar, mentira, toca peña joder. que che gusta, dis, "Buah, Claro, vamos tío. a tocar aí." Claro. Sí, ojalá enterarnos nos así de que no todos son do camiño, así. Eu prefiero que non. Eu prefiero que non. xa me dou bastante dolor de cabeza. Buah. Bueno, pero son do camiño e descontratados, entendo, non? Non foi por concursos Sí, nin sí, hostias. sí. Bueno, puta madre. Joder. Claro. Mola. E a que horario tedes ali? Non son do Carimiño? Tocades de día, de noite? 5 menos 20. De día. Bueno, dentro de que é cedo, tío, non está tan mal, porque normalmente os grupos de aquí os poñen ás 3 da tarde. 5 menos 20, ali xa pillades peña, Puta madre. Que guai. A ver, Con a quen, ver que tal, sí. con quen tedes aí nos horarios cercanos, así famosito? Que vaya É de que non salida. sabemos os horarios, só non sabemos o noso. Ah, Non sabemos nada que ver. Claro, pero ese día está Eladio Carrión, Bizarrap, hostia, Bizarrap. Leiva. Orgi, Algi. Está allí ese día. Allí está Sí. o viernes. No, no, Xama, está ese día. No, Xama, non discutas eso, que está segurísimo que é o grupo que quero Está ver. con nos Allí. Home, Sí, está con as Algi. Creo que me Sí, sí. fai ilusión a mí, tío. Estás enterando aquí. En serio? Jurado, No me lo sí, vi. que... No, é o jueves. Creo que me dejaras tío de ver. Que toca de xoves vos? Sí. Non Sí, sei los que jueves. momento que sei que era o viernes ese, tío. Bueno. Ben. Quien a ver vai ter que ir a Dredes, porque o jueves das primeiras horas ali. Claro. Vos- A estar vendo os conciertos. Vos no festival que preferídes, se vos dan a elegir, abrir ou pechar? Porque as dúas partes ten cosas boas e malas, porque se pechas non A mí- podes mamarte demasiado. A mí que me poñan batería e hotel, tío. Xa, bueno, non te jode, claro, que cha monten e unha Sí, unha claro. tarimita e que cha arrastren. Unha de backline, tío. Sí, non vale che de backline. Porque, Claro. por certo, que vos quería preguntar, vos lanzades algunha secuencia en directo, non? Como Sí. a nivel técnico, inda que a peña aquí lle suda a polla, a min interésame. E a nivel técnico, como facedes? Lanzades dende a batera ou como facedes? Xaquín, é unha cousa de Xaquín. Copado. Sí. Nos aproveitamos moito as secuencias que temos que gravamos xa no disco, Ujú. que como tocamos todo con metrónomo e tal, pois xa as mismas mesturas do disco volvos a mezclar para peas e tal, e soltoas desde un octopad. Nos facemos literalmente o mesmo dentro dun Mac, o sea que sí. No, Eso ten riscos, A peña a veces di, que vais aí con no sé qué, sí, los cojones, pero si te pasas do metrónomo, entra todo cruzado, ¿sabes? Sí, sí, sí. E a peña non lle dá valor a eso, ¿sabes? Como, no, es que lanzan bases, no, hijo de puta, xa é máis fácil tocar sin lanzar bases, O Hostia. pájaros tío trompetista, coño. Claro, tío. Claro, Si puede haber uns trompetistas levamos, coño. claro, é que está... Sonen ben e todo eso, joder, é un currazo. Hostia, sí, tío. Claro que é. Desde o Mac levámoslo antes, pero era un puto peligro, porque un día que entara así aquí non iba. Nos levamos dous, tío. Bastante. Nos É levamos perigoso. dous putos max, porque o verán pasado, tío, puxéronos nun puto bolo en Lugo con 40 graus, tío, a estar ao intemperie. E o puto Mac estaba a gráfica, a placa estaba a 90 graus, tío, e estábamos acojonados, Levamos movidas para facerlle sombrilla ao puto Mac, porque estábamos cagados. Que tiñamos nosa sombrilla. Ti sabes as sombrillas dos cochitos de bebés? Esa. Que teñen como unha abrazadera abaixo. Sí, sí. Pois nos levamos con esas. Claro, que... Pero aquí na casa ainda que a deixar. Sí, Unha tío. sombrilla de cando era un neno, chaval. Teño que devolver, A ver se Eu tamén É Tamén che arriscado, dixo, tío. Alberto. Di. Eu penso que che vale a pena vender un Mac e comprar un autopack. Sí, bueno. Autopack. Un autopack. Outro pack. Sí, pero vos que tirades varias pistas e tal, porque nos tiramos unha de percusións electrónicas, outra de sintetizadores electrónicos, outra de coros, son 3 pistas distintas, máis despois as dos músicos, claro. Unha María da Maja. 4. 4, Pero, bueno. o sea, teño o pad que non me dá para máis. Claro, O sea, estás no teño límite, tío. pecado, Sí, porque teño as cousas paneadas. Claro, esa é a movida. Mapeo teño bastante chungo, pero porque non teñen salida suficiente. Claro, exacto. Bueno, Aí, nos levamos unha mesa de 16 canles e con eso zafamos. De feito, o batera fai os monitores así mesmo con in-ear dende ali. Sí, eu intento tamén. Sí, ¿no? Bueno, a Peña ahora mismo está diciendo aquí de que hablan estes. Pues hablamos de cosas de tocar, joder.
Dinos Rachel, grabades todo xunto, mellor gravar en varias pistas que despois é máis fácil de arreglar. Home, si, Rachel, me grabas en varias pistas dende hai 50 anos. o de gravar nunha pista o de gravar nunha pista é complicado, Que puxo un comentario buenísimo. Cun Mac date pa 8 packs de garimba. Efectivamente, eso é certo. Bueno, teño que dicir, antes Gabri dixo o que é o meu soño, que é que unha canción nosa sone no FIFA. Porque Hostia, os eso meus sería puta favoritas hostia. sonaron todos no FIFA. Joder, Sí, vimos sí, do sí. GTA fai pouco Ou de WrestleMania. que non me enterara de que Eddie Kane creo que era que dan a puta canción no puto GTA. Que FIFA, disque. KD Que vas- Kane, letrista de Rosalía. Que diso? Sí. Sí. Rosalía ten acreditado a KD Kane no último, no de Motomami, por ejemplo. Que dis? Hostia. Sí. Ti búscalo en plan nos créditos, aparece. Pois ti montas un coche do GTA pola radio, eso non che Ojo, entre FIFA e GTA, hostia, cuidado, As bandas sonoras, o Vice City e o GTA 4, cuidado, aí. Que pasa que o FIFA tamén as bandas sonoras da hostia, Sí, joder. O O FIFA, FIFA son que non ten che que listo. saca máis moderneo sempre. Sí. Sempre saca así o Franz Ferdinand, eu, por exemplo, Sí. descubrí no FIFA. Sí, E sí. todo Cinema Club tamén. Sí. Eu conocinos aí. Bomba Estéreo, Crystal Fighters. Sí. Claro. No, a ver, é que tío, as bandas sonoras do FIFA e do GTA descubriron música a xeracións de rapaces, eso está claro, como Xabarín, tío, pero dos videoxogos. Dinos aí, Rachel, eu sei de estudios que graban todo xunto. No, Rachel, pero graban o grupo entero tocando, pero graban por pistas. O sea, o grupo está todo microfoneado e cada pista vai por un lado. Hoxe en día ninguén grava todo na mesma pista, eso sería un pouco de locos. Sería un pouco de locos, Pero eso. bueno. Nos fixemos lo heavy, pero moito pistas. Claro. Pero claro. Claro, bueno, os primeiros tamén que gravamos na Nasmo tamén. É verdad, o primeiro... Grabades de tirón, todos tocando a vez, sí. Pero Sí, nada, sin non grabamos cantar. os baixos. Nin as voces. Matías. Matías micro. Perdón. Dino Rachel hai un Cómprate en un Ourense puto que o fai. micro. Bueno, pues ese que está en Ourense grabando os grupos todos nunha pista, querría ver como soa eso, amigo. Cago en Dios. Eso Non debe- dixades nada malo de Ourense, ahora que vamos este sábado. Sí, que soa Ourense ou que? Ahora en Sound. Ourenro, bueno, antes O que era- Sí, eso, eu toquei cando era O Ouren pero Rock. derrame. Eu toquei cando era Ouren Rock e para min é Ouren Rock. Inda que un día me botaron unha bronca aquí que flipas, porque isto é bueno contar que me suda a polla. En Nadal fixen sorteos así de movidas que me deron os grupos e os festivais, non? E joder, tío, dixen nun directo, dixen Ouren Rock sin querer e me dixeron que non se chama Ouren Rock, se chama Ouren Sound Festival. E eu, joder, perdoa, tío. Chamaste despois Ouren Rock 6 anos, perdoade, tío. A repercusión non é o mismo, porque nós fomos a repercusión tamén. No, claro, eso non é o mesmo. No, A ver. era o Ouren Rock e o que era o de Rammer Rock. Creo que non, Creo. No. Tampouco. Creo que non. Tampouco. E cambiar os números as cousas. É que te calaste. Ouren Rock é o que hoxe é o Ouren Sound, que é onde ides tocar. E que Sí, pero creo. No, bueno, antes o Derrame Rock fixose en Oviedo, fixose en Ourense, pero penso que non é a mesma peña. Vale. De feito, mira, tedes aí a Rachel que eu estaba na produción, porque aquí vou vos dicir unha cosa. Aquí os dos festivais están todos, aquí no chat, que están en modo oculto. Sí. Despois escriben, meus cabróns, están aí en plan fichaje. pero sí. Pois no repercusión vimos o mellor directo da historia de directo. Manu Chao ou algo así. Manu ¿o qué? Chao. Sí. Sí. Todo o mundo fala dese bolo, tío. Realidad, tío. Feito depois facendo dominadas no teito do escenario. No traster do puto escenario. Trush. Que puto. Ai, hostia. No Thrasher. Octopack. O trash. O puto Manu Chao, tío, é un pavo que lle mola a xente que escuta calquer tipo de música, sabedes? Da igual, os raperos escoitan Manu Chao, os heavies escoitan Manu Chao, eso dalles igual, tío. Dinos o Manu aí, eu estaba nese bolo, ves, aí tedes un de festival. O Manu ese que escribe aí é o da Candelaria, tiradelle ficha. Manu, que? Xa pechaches a Candelaria do ano que ven ou que? Aquí tienes unos chavales moi majos, mira, Pac, Arritmia e The Rapans. Bueno, a pasta xa digo despois en privado, Manu. Se precisas dos grupos galegos xa o tes aí feito. Hai que tirar así, tíos. Hai que tirar así, que senón... Bueno, vos non necesitades. Cantos bolos tedes este verán? Un carro, non? Ahora levamos 20 e pico. 27. No, pero non verán animal. Bueno, en xeral, sí. Festivais agora no que verán. Que xa levado, que xa tocamos e así. En general no 2000 tal Temos levamos. 20 a partir de ahora. Sí, En general, máis ou menos. máis ou menos, sí.
Eu que en respecto ao ano pasado notei que hai máis calidad. O sea, menos Claro. cantidad, pero máis calidad. Xa. Cal exemplo es que foron malos do ano pasado, Xiquen? Cal estás dicindo que non tuvo calidad ano pasado, Xaquín? Claro. Eso es. Os que non nos deron de comer e cenar, o que non nos deron a batería de backline. Cal foi ese? As baterías... Compra unha puta batería. Non te teñen que dar de bailar. Compras unha puta batería. Me teñen que dar uno, payaso. Ou a mí Pero- poñeme a guitarra de bailar. Pero, ou tío. un amplificador. Compra unha puta batería. Pero sí que é raro, tío, que quieras tocar con unha batería de backline co que toca todo Cristo. Normalmente as baterías son de sibaritas, en plan, yo con la mía, yo con mis Pero que cositas. son batería. Vale, pero é que nós non temos unha batería así, hostia. Pero Pero soy guitarrista. Pero ti vas coa tua caixa e cos teus É menos pedais, ¿no? mal, porque E os os platos. baterías son un puto Cristo, todos os putos baterías, joder. Non existe un batería bo, normal, non hai un batería normal. Non hai, hostia. peor de todo. Si queredes abrimos ese melón, pero xa vin en Twitter que tiñades aí o melón do Ti non vas do batería, batería. ti non vas batería, non. No. Eu non. Ah, vale. Eu paso de cousas. Eso cansa, tío. Eu prefiro tocar a modiño e tal. Cousas que cansan, paso. Pero bueno, o sea, xa que tedes un feixe. A ver, o que decides da calidade fora coñas, joder, eu penso que é a evolución lógica das bandas, non? Empezar a pillar movidas, non de que haxa máis peña ou menos peña, sino de que as condicións para tocar e que ti sois como banda sexan mellores, joder. Porque ao principio cando empezades cun grupo e sabedelo vos, tocas onde che manden. O sea, tocas na habitación da tua prima, da igual. E pois sonas como puto carallo, a culpa é túa, entón, bueno, ir Non de seleccionando. todos, pero ben que sea así. Sí. Claro. Hai algún que está ben que sea un pouco curo de humildade, porque No. xa digo o pai sempre, en plan, os peños no chan, sabes? Pero sí que notamos que levando técnico e tal, pois va sonando millor e tal. E o ano pasado sí que hubo bolos de chejar millor, estar todo mal enchufado, de repente moito tempo de prueba de sonido e demais, e iso que iras ou non afecta cara ao directo porque estás moito tempo na prueba, aos demais dos grupos que están esperando, mellor pensa que é culpa túa, iso tamén queima un pouco. Eso o que máis noto en que está algo de melloría. Claro. Pero É a evolución lógica. Por falar dos bons, en plan, dos bons en vez dos malos, o último que demos en Pontevedra no Galegote, que chegamos para probar xustísimos porque Matías pinchara, pero probamos rapidísimo porque tiñan os técnicos todo pacheado. Entonces estaban todas as salidas de entrada de línea de guitarra, todos os micros, todo estaba no seu sitio colocado como estaban os riders para chegar a enchufarse e probar. Eso é o propio. Moitas veces chegan, sabes, non leron os riders, tardas máis en probar, e os que chegan despois pensan que eres ti que eres un puto personaje que está probando 3 horas. Sí, as batallas, tío, as batallas, sí. Tardamos 20 minutos en probar, sabes? Non vamos a exageración, non somos peña de... chistes o técnico, Claro, de risas somos en plan- tranquilamente. Bueno, pero vos estades a un nivel, tío, que tedes que ir con técnico de son e de luces, me cago na puta, non tedes de luces. Vos estades a un nivel Porque non hai cartas, Alberto. Como non vai haber cartas, hombre, cos bolos que tedes? Como que non? Por eso porque bebedes todo, cabróns. Imos falar de pasta, veña. Non de canto cobrades, que eso non nos interesa a ninguén, pero vos vedes opcións reais en algún momento, non agora, cando sexa tal, de vivir da música. Xa deixamos de traballar, Alberto. Deixamos de traballar todo. No, que deixes de traballar é unha cousa, que vivades da música é outra, sabes? Hai que ser hippie, non está bien. A ver, eu vivo con meus pais, non me pagan nada, sabes? En plan, do que cobro e tal, pois, joder, se tiño que ir un día a facer eu fajo de comer porque les traballan, tal, se tiño que comprar eu compro, sabes? Que dicir, dame para vivir, non é un sueldazo da hostia, pero sí. Vas pero apañando. gustaría meter un sueldo, Claro, joder. un sueldo mínimo de 1.400. Tío, cotizar e vivir como unha persoa, un soldo digno, tío, como cotizar e Claro, un esas sueldo cousas. normal. Claro. O que cobraría traballando do que estudiei, pois, sabes? Pero bueno, a ver, non tiño caixa, que pasa? É o que chixo, non podo independizarme, non podo estar nun piso tal. Pero tamén é o meu primer ano, sabes? O mellor, si vai a mellor as cousas, pois sí. Pero eso tamén, tío, di de como está o negocio da música aquí, que un grupo que, joder, que tedes os festis que tedes, que facedes un sold out en mala testa e toda hostia, que é o que dis ti, tío, que vivindo cos teus pais e tal, sabes? Porque a peña por aí ás veces ten a impresión de, no, estes fixeron 30 bolos este verán, estos están forrados. No, amigo, hai gastos.
Estes tocan no son do camiño, estes cobran 1.000 Claro, sí, 100.000 sí. euros. Seguro que no son do camiño foi donde máis cobrade, seguro que Claro, sí. claro. Eso nos lo creemos todos, sí. Non vos vou meter en embolados, tranquilos, pero sabemos como funciona, joder. Ao final, Sí, xa o digo, claro. non fai falta que o digades vos. Son do camiño, o resto este tipo de festis, os grupos de aquí, 500 euros e si quieres, bien, e se non pa tu casa. Bueno, 500 ou que sexa, non, pero funciona así. Sí. Ma. Bueno, eu esperaba Ah, o peor, a verdade. Si nós este ano zafamos, Sí, Sí, Sí. va. bueno, Sí. Un aplauso. Pois, un aplauso por eso. Pero vamos a dar aí. eso. Que paguen o que deben pagar, joder. Que é o que teñen que facer. No, é que ás veces a min xa me mollou, non vos preocupedes, que eu xa estou afeito. A min ás veces toca má polla, honestamente, sabes, que estás tocando nun festival no que está Slipknot, que cobra 1 millón de euros por poñer unha pasta, e que a ti che regañen o teu puto caché de mierda, sabes, que diste, hermano, sabes, no, es que te estoy haciendo un favor porque cómeme los cojones, pues non toco no teu Sí, festival. porque a repercusión. O sea, por salir, Eu sei dun por grupo- repercusión que tens de tocarse. Eu sei dun grupo galego feminino e non o vou dicir aquí que este ano rexeitou o Son do Camiño por ese tema, e sei no 100%. De feito colouse por aí un cartaz uns días antes e estaban. E sei, non quero dicir, pero por qué? Porque peña que ten os collóns pelados, que vende anos e tal, e sabe decir, pois non. Pero eu entendo, eu fun tocar o Resu por el Colacao, sabes? O sea, básicamente. Porque, a ver, apoya. O nós vémolo como unha maneira de promoción tamén, sabes? Como unha propaganda. É co que Entón, xogan. ao diste, pois, a balanza, pois, máis ou menos, sabes? Claro, ao final é co Pero, que xogan. claro. Estás en listas de reproducción moi potentes e todo este tipo de movidas. Exacto. Ao final é un pouco Pero co bueno, que xogan, claro. nin tan mal, eh? No, bueno, Esperábamos si está muitísimo peor. pues cojonudo, tío. Pues alégrome mogollón porque históricamente lles costa de carallo. Que joder, é super curioso, falo a veces con colegas en plan, tío, vas a un festival dunha asociación cultural tal, este es el caché, esto te pagan. Despois vas a un puto macro festival, tío, con millóns de euros e che di, no, es que el caché me suda la polla, es que a las bandas gallegas 500 euros. ¿Qué me dices, hermano? No falar do catering. Pero, O sea, o catering desa asociación son unha puta locura. Un cordero, Eso é, ali tío. en frente, e vas outro a chungar máis sans. E seis cervejas. Xaquín, póñenche batería no Son do Camiño ou non che poñen batería? no saques o tema. No me quentes, Alberto, no me quentes. Nós temos unha batería, Alberto, PDP. que compramos por 300 pavos de segunda man, que é unha PDP de jama baixa, e vamos ir ali a reventalo. Bueno, aí- Pero está aquí pulindo os parches para que son eso, te vai parecer Motorhead. O importante non é o instrumento, sino as mans, tamén cho digo. Hai que técnico amplifica a esa batería. Hijo, si Ahora vai dicir que como son de puta madre. Cómprate un Striggers, tío, e a tomar por culo, que den polo cubo son da batería. Son aquí nin Dios, tío. No, fue caso. A miña Academy de 100 pavos, flipas como sona. A miña primeira guitarra foi unha puta Academy de 120 euros, tío. A mítica Stratocaster Academy. Cacipi de Matías do Mediamar a tocar aí. Do Mediamar. Vender ya un grupo por 50 euros para escachar. Bueno, tío, a todo o mundo ten que comezar así. Joder, e para empezar a tocar tampouco te vas pillar unha guitarra de 2000 pavos, non? A maioría dos chavaliños comezan a tocar e mandan a tomar polo cu. É normal, joder. Sí. É normal. No, está claro. De feito, Pero eso está guai para despois recomprala o resto. hostia, a min, Claro. tío, sinceramente gustaríame moito saber onde está a miña primeira guitarra, pero esa, sabe Dios, tío. Vendín ya un... Eu non vendín. A miña pelucar. A túa? Unha pelucara que tiña eu. Sí? Que me comprou. Apuntou ser las de guitarra era un Iván. Joder. Cago en Dios. Onde está a miña? Vendí ya un puto hippie, tío. Madre mía, non sei. Nada. Deben ya vender por 50 pavos pa porros ou algo así, que estaba na universidade e había que... Hai que era o hippie dos dous. Vamos a correr un tupido velo aquí. Bueno, tío, todos fomos estudiantes, tío. Cando eres estudiante hai que sobrevivir como se pode, joder. É o que hai. Bueno, entón, ao final non me respondeste desa pregunta. Despois tamén, Alberto. Sí, vivir da música, védelo ou non o vedes, no futuro. Vivir, pero vivir en condicións, joder, vivir, tíos, non ser ricos, tío, vivir como unha persoa normal. Cotizar, ter o sueldo. Eu, Esperanza, senón... claro, a puto fuego, Olín, Olín, non? sabes? O puto Olín, Claro. sabes? Que te quiten lo bailado, nos intentámoslo, que sale, Eso non? é, tío. Pero eu estuve con mi hermano de puta madre e ti estabas chegando a casa quejándote no jefe. Pois Sí, eu todos os días, tío. tío. Sí. No, eso é a puta realidade. Eu, joder, cada día que acabo a miña xornada laboral digo, que cojones estoy haciendo, tío?
sabes, si eu teño un traballo fixo con un salario decente e toda a hostia, pero digo, tío, invirto 8 horas da miña puta vida en unha mierda que me suda la polla, sabes? Bueno, espero que non me estén escoitando aquí os meus xefes que mañana estou na puta rúa. Pero é así, sabes? Joder, a veces me plantexo e digo, hostia, tío, a ver, vivir da música facendo metal é complicado, non? Pero vos, por exemplo, o mellor, pues tío, eu Facendo metal aquí, tío, porque o mellor Sí, en claro. outro sitio iba che de puta madre, Sí, sabes? no, sí, Hai que eso ser follón. eso Esa sí. putada. Sí, pero Hai que bueno. crear no sitio e no momento, no lugar exacto e no momento oportuno. A ver, nós E tampouco nós eso facemos que- unha cousa inescoitable, sabes? É bastante comercial dentro Xa, do metal. xa. Pero ainda así, non ten esa saída que ten un grupo de pop ou de músicas urbanas, joder. Eu xa paso de eso. xa. Pero vos, ao mellor, tío, pues, tío. A ver, é jodido. Pero bueno. Eu non me esperaba isto. A mí, sabes, o rollo que se empezou a meter na cabeza foi xa, así, que empezou a ver un pouco tal. Sabes, eu sempre digo que sempre o agradecerei, pero en plan, eu ao principio era como, grupo sí, de puta madre, sabes, pero non era o prioritario. Pero ahora, claro, Joder, claro, pois, tío. Tedes falando unha coa resposta familia e importante, tal, tío. claro, vemos que é recíproco pola people. Entonces, se a people está a tope, pois nós tamén, sabes? Claro, tíos. Claro, No. aí foi cando vimos. Eu, Ao eu, final contamos uns a outros. Claro, e se é un ano, é un Para ano, mí iso é sabes? superimportante, tío. En plan, ver que eles tamén están a tope, Exacto. para eu, cando estou un pouco máis de baixona, tamén estar a tope. claro. Así con todos. O sea, pásanos a todos. Eu e días con Millor chegaba para tocar o verán pasado reventado de currar, vía a Matías, sí, ca camisa aberta, bailando, e dixía, iso vamos a pasar de puta madre. Claro. Sí, tío. Despois Ti pensa, iría tío, ao coche e volvería de volta para casa. Xaquín de Pero esa técnico, Xama a traballar no museo, eu, Mati de repartidor de bebidas, sabes? E mi gente no verán, 30 grados, muros, repartindo bebidas, en plan, cervezas, tal. Eu, cando estaba en Verín, sabes? Eu son audiólogo, pero estaba en Verín. E tiña que ir desde Verín, un día tuve que ir un jueves hasta Oleiros, tío. Que hai que usar Galicia de punta a punta. Sí, total, tío. Ourense Coruña. 3 da mañá, o día seguinte ter que despertarte ás 8 para traballar, é tipo, paso, sabes? Sí. Non hai necesidade. A ver, necesidade depende, pero pero quero dicir, sí, Pero Hostia, eliges unha cousa ou outra, é que me refiero. claro, tío, no, bueno, eu no estado no que estades vos agora mesmo, tío, tentaría, tío, ainda que señan os aniños, 2, 3 anos. O momento que, é ahora, que o peor, sabes? claro, que, Porque que o senón peor que despois- pode pasar. Claro. Que dentro de 2, 3 años te teñas que poñer a buscar un curro como día xente, un curro normal, porque ás veces cando lle dices á peña, tú que trabajas, soy músico, ya, pero de trabajo, sabes? En plan, É o que me diga a min. Que estás de vacacións? Eu, sí, tal, estou aquí. Pero sempre pregunto, estás de vacacións? Eu, sí, tal. Bueno, Hostia, pero tamén é importante, non tío, lle vou explicar tampouco. tamén é importante que haxa unha persoa no grupo que non ten un traballo, eso mola, porque supoño que para un mollón de movidas te tes que encargar ti, non? Porque os demais estarán currando, rollos de redes, No, movidas no. así que non leva. No, te deixei, Ahora non curramos nin Xama, nin Mati, nin eu. E iso mola porque podes dedicarte 100%. Ah, A estás mellor vas libres. pola Con mañá, disco novo xa, puto, xa estamos con disco novo, sabes? Entonces quedas para producir as cancións, Que puta e envexa, o tío. mellor tes esas cousas e tal. Que envexa. Que vivides preto os 4 ou... Sí, bueno, vivimos xa en que Muros. Muros. Buah, que eso é a Bueno, Aquí nos traballa na Coruña. Xa me tengamos en Santiago tamén. Xa Claro, que estou traballando pero na baixo. Eso é a puta radio en hostia. Coruña. Dadesme moita envexa, porque nos... Aquí cos cartos que ten debaixo do colchón xa podía jubilar ahora mismo, que non quero. Sí, o que? Sí, David, en plan, Xaquín durme pejado ao teito. Manejas, cabrón. Que va, Como que no? pasa que curro como fillo de puta. Sí que se lleve o fondo aí, sabes? Aí ese se ve máis burgués, É máis burgués, tío. Sí, sí. Ese cojín está moi cheo, sabes? O pobre Mati aí que non lle funciona o micro e ti con un micro todo pro aí, tío. Que pasa, Eu, cara? eu sou o que peor vive. Eu non descanso ningún día. Eu traballo Xa. de lunes a viernes, sábado e domingo toco. Exacto. Sí, E a sí. veces traballo e toco o mismo fin de semana. Así é a vida. Pero bueno, así é a tamén vida, estou sí. traballando do que me mola, do que estudiei e donde quixen sempre Xa, tío. traballar. Entonces, pois non podo deixar. É jodido, é jodido. Eu joder, ata fai nada, tío, curraba de noites. E ti sabes o que é currar igual 7 noites seguidas, tío, e o día seguinte dar un puto bolo a 200 kilómetros de aquí a tal, buah, era... Xa. Aparte, joder, nós estamos un aquí, eu estou en Cecebre, outro está en Monterroso, o sea, 150 kilómetros, outro está en Trazo, Ordes, e outro está na Coruña, que é o Carlos que está aí escribindo no chat. Joder, tíos, jodido. E bueno, vos si polo menos estades en Muros, pois xa tedes aí algo gañado. E se estades 3 sin curar, tío, pois agora intentade, o que cojones, tío. E tedes público e pa diante, tíos.
Que guai. Eu acabei o verano pasado, acabei no fatal, de nervios e así, porque eu traballaba repartindo, de repartidor. Eu estudiei produción, pero nunca quixen traballar de produción, metime no primeiro e quedei 5 anos. Era como traballar a puto fuera o viernes pelearme para poder ter unha hora para hacer unha prueba de sonido, salir, ir tocar, volver o domingo con un resacón e lunes traballar a puto fogo de novo porque estaba pesadísimo a hostelería Muros. Claro, muros verán, Acabei rollo sin, en plan, non era capaz de estar, non me duchaba tranquilo, non lavaba os dentes tranquilo, non era capaz de facer nada tranquilo. O sea, ni unha paja. Tiña que encajar pajilla en ni nada, un puto tío. minuto. Mais súmalle 300. súmalle a eso que a peña non o ve, pero hai que ensayar, hai que gravar, hai que producir, Claro, hai que claro, compoñer, claro. hai que atender as redes, hai Que que eso foi outra, gravar o disco, sabes? Porque era salir de currar, ir pa Coruña, aí Iago Blanco por todos os que Sí, un flipas. aplauso Porque, para Iago. sí, aplauso para Iago. Vamos aí, veña, teño aplausos aquí para todo Dios. Eu salía Porque, de en plan- Muros, o primeiro día que fui gravar xa tiña a perna reventada, que andaba en muletas, e non podía conducir, casi non podía pisar o acelerador. Marcheime de Muros, depois ir gravar a Coruña, gravar dunha hora, 2 horas, volver para Muros, volver a Coruña, e currando e todo, era un puto Cristo. Sí, O mellor estábamos hasta as 2 da mañá. Sí, claro. hasta as 2 da mañá grabando, así, eso. A peña non o ve, pero eso. Sí, que a farándula é moi bonita, tío, cando baixas de tocar e todo o mundo te viene a hacer fotos, pero los cojones, que é un curro de Claro, un o curro rollo duro, tío. é ese, que Tense se que ti molar. estás máis ou menos tranquilo todo o día e dis, pues ás 10 da noite gravo. Pero se vas de currar, ves cunha tensión, ves con moitísima mierda na cabeza, acordándote co que tens que facer mañá tal, tampouco vas gravar Xa, como terías tío. que ir. Eu levo toda a miña puta vida fundindo as vacacións para gravar discos, dar concertos, movidas así, porque eu currei toda a vida fines de semana. E fundinme anos enteiros as vacacións íntegras prácticamente, de estar todo ano currando e en vacaciones que haces? No, pues con lo de la música. E encima agora abro unha canle de Twitch, sabes? O sea que debo ser su normal ou masoca, non o teño claro. Pero tío, é porque queremos esta puta movida e porque pasamos de puta madre e tal, e joder. Sí, claro. Sí, está claro. E Claro, eu me gusta a música en sí, plan. Claro, tío, eu penso que compensa, non? Cando estás encima dun bolo, tío, a peña reacciona e tal, mola moito, tío. E vos agora que tedes ese tirón, tedes que estar flipando, non? Tedes que estar pasando moi guai, joder. É que é eso. Bueno, eu non me fijo casi flipo. na xente de fora, eu fijo menos de arriba. Sí, Eu bebé. destaco a Claro, que estamos relación tocando. que temos entre nós. O Sí. sea, por moito que abaixo estén a tope, si arriba Claro. Home, xa. non hai bo rollo, eu A ver, no, é o que miro me lo de mantén. Candandese, así. Eu non estou mirando para o público. En plan, miro, pero a miña cabeza non está asimilando o que está vendo, sabes? Eu estou pendiente dos de arriba. Entón estamos como unha conexión arriba que, ainda que haba unha persona abaixo, ti estás pasando de puta madre arriba, sabes? A mí pasa moitas veces. Pois eso é importante telo, Didi. Pasa que estou co micro tal, eu canto mirando para o micro tal, concentrado en tocar, mirando para a guitarra, a vez en cando levanto a vista, e vexo que hai unha feira que indios. Claro. Pero esos son dous segundos de cada tema Claro. que podo despistarme, pero o resto. Sí, Eu o que vexo sempre é cando alumbran con estes flashes, Sí. hostias e diante. Si non vexo un carallo. Sí, é que eso pasa moito, tío, que ves tres filas, ves as tres primeiras filas e o resto non te enteras de nada. Sí, e agora vas cos in-ears, que non escoitas nada de fora, e o mellor interactúas un pouco co público. Que en plan, gozada, bueno, tío. estamos facendo, e de repente dis, buah, pois o mellor non están cantando, vou cantar eu, non parece que mal, tal, mítico, sabes? Non sabes nin no que está. Sí, tío. Ves a peña, ves feira, sabes? Pero non te fijas en detalles. O dos Eso, Iniar, tío, flojado. mutea mogollón. Eu, ao principio, cando empecé a tocar con Iniars, tío, eu que dis, tío, non sabía se a peña estaba cantando ou non, se a peña berraba. Acababas un tema e o primeiro bolo lembro, tío, acabar un tema e escutar silencio e dicir, hostia, fallamos, que pasou? Esto, hostia, que cojo. E dis, no, vale, que vou taponado, tío. Que encima teño un destos feitos a medida, sabes? Que non escoitas nada. Os do que hai meus. fora, tío. Ti non escoitas Non absolutamente. escoitas unha puta mierda. Entón eu ás veces o que fago é quitarme un para ver a reacción da peña un pouco, porque senón é jodido. E que tal vos acostumbraste dese rollo do Iniar? Porque hai xente que lle costa, bastante. Eu O faço. peor foi convencer a Samuel de Sí. usalos. Sí? O resto foi ben todo. Pero Eso tamén é de non. meter secuencias e todo eso. Levades claca a todos ou só levas ti, Xaquín? Todos. Todos. E máis ben altiña todos. Non está ben, Pero sí. porque nos ensaios tamén fago os seus monitores
Non lo curramos moito e acostumbráronse ben a eso, e despois en directo xa, cando te acostumbras ben no ensayo, en directo é super fácil. Exacto, tío. Sí, Para sí. convencer a Samuel que iban a sonar trompetas, que non se iba a tocar ninguén, eso foi o que máis costou. El pensaba que íbamos a ir a unha orquesta. Sempre hai un así en todos los grupos, tío. Sempre hai alguén reacio a As movidas putas novas. orquestas, sabes? As orquestas teño en plan, non vamos falar das orquestas, pero bueno, que de repente trompetas, Non vamos falar das orquestas, menos Xaquín tocou nunha. Sí, pero a ver, safámoche desa obra social que fixemos de Rafa, safámoche desa mierda. Pero bueno, eso, de repente estás vendo unha orquesta, claro, vemos orquesta, unha trompeta e dis ti, pero vamos a ver, aquí donde coño está a trompetista? Estás buscando. Xa, tal, tío, non pero eso tamén a Peña Nova agora Eu xa era lle súa moi- polla todo, Claro, pero eu era un pouco antigo. Eras sabes? E por purista, iso me non? costou. Sí, pero ao final tiña razón a eles, en plan, é moito máis cómodo tocar así. Claro, no, pero Que me gusta unha feira, en plan, a mí unhas in-ears, incluso teño ganas de un concierto, como cando tocabas nos bares, con dúas chismas ao lado, pas voces e o resto a pelo. eu sudor, recomendo e bolo, sangue. tío. Recomendo bolo. Nos Ese facemos mola. un só tema, sin claca nin pollas, tío, para gozalo, sabes? Ese para, en plan... No, é un tema non, un tema non. É un concierto, Ah, un concerto digo, enteiro. de barro, sí, barro. Bueno, Que pode... unha vez ao ano non fai daño, tío. Nós temos sin claca, temos os vellos, que sí que eses tocámoslo solo... A pelo, non? Claro, pero o monitor telo nin era igual, Sí, sabes? sí, eso sí. Claro. 4 temas. Bueno, Sí. pero agradécense aí 2 ou 3 temiñas aí un pouco libres de claca, tío. Eu agradezo. máis, un pouco... Si queres ir rápido, va rápido. Si queres ir Ves a conexión guapa que ten o grupo. Ou se tamén. queres facer un parón coa peña para que les canten ou tal, e podes alongar, porque cando estás pendiente da claca, en plan, vale, si podo falar agora, pero dentro de 3 compases teño que entrar porque entra toda a puta movida esta que está pregrabada, Sí, sabes? sí. Entón, hostia, tens que entrar. E Eso foi eu. Eso está guapo, tío, pero de verdade, joder, é que tío, os grupos que tocan en directo, que tocan instrumentos en directo, ao final teñense que medir ao que falábamos antes, tío. Grupos que levan todo un pregrabado que só a puto disco, joder. Entón, está guai, tío. A min mola. A min sempre é que me molan hai moitos anos grupos que meten electrónica, o sea, a min mola a tralla mezclada con electrónica de toda a puta vida. Dende Korn a Slipknot, sabes? Con DJs e toda a hostia. A min xa se me fai un pouco aburrido un grupo só aí con guitarras e baixo, tío. E a min Eu gusta de tralla flipei con... Bueno, non son tampouco tan de tralla. Bueno, sí, a ver, o Río de Propaganda a mí molaba moito o que generaba todo. Era tralla con un DJ facendo scratch e peña rapeando, despois un tipo que cantaba con... Buah, eso molaba moitísimo, eso... Eu teronei a esa peña na mala testa, tío. Vaya hostia de tempo, tío. Tocamos con eles na mala testa. Full sold out tamén. Hostia. Sold out evidentemente por eles, que nos non nos conocía ni nuestra puta prima. Non digas eso. Pero saímos ali, tío. Joder, pois ese día coñeceunos moita peña, tío, grazas a eles, a verdade. E sí, Río de Propaganda a mí tamén me molaban, tío. E mira que a mí los chicos del maíz e Aves Corpus por separado non me molaban demasiado, pero xuntos... A mí tampouco. Pero xuntos... A mí a unión janas máis, Jana Sí. moito máis, a verdade. E o ano pasado había no Resu un só domingo, eu non fun, sabes, pero, bueno, vin vídeos e máis, sei de xente que foi, Electrical e Boy. había uns eses, tío, en plan flipei, sabes, con esa Son a pipa. puta tío. hostia. Eses pavos son a puta hostia. Son increíbles. É que no E Resu... cambiábanse, sabes, de indumentaria e todo, Sí. como se fora unha orquesta, foi a puta, en plan, eu vin vídeos e así, e Brutísimo. enseñáramos, pero flipei a puta cabeza. É que no Resu, tío, hai moita peña que non é do rollo da caña, ni moitísimo menos, que vai ali e flipa, porque ve movidas que non é todo peña berrando sin máis, O sea, hai, joder, son grupos de primerísimo nivel internacional, tío, e eses Claro, que dis tíos de claro, Electrical claro. Boy son unha puta hostia, tío, son unha puta hostia. Xa Sí. flipei con Skinner cando viñeran muros por primeira vez. que Vaya foi bolo unha deron o puta ano burrada. pasado tamén. Madre mía. Vai sonido, chaval. Sí, esa... Locura. Eu lembrome, o ano pasado, tío, estábamos no camerino ali e empezou a cheirar a marihuana que flipas por todo o puto backstage, tío. E asomei má fora a ver tal e estaba ali o Moreno, sabes? O como se chama o cantante? Joder, o negro. Benja. Sí, pues Benjamín. estaba ali Creo que era Benjamín. fumándose un como esta cerveza, sabes? Así aí. Está aí. No, ese tipo, cando nós estábamos cando viñéramos estábamos a baixar Son hostia. na asociación e pediran un whisky que tuvamos que ir coller Hipercor a Santiago, en plan, despois quería que abrira un gimnasio sábado porque quería ir ao gimnasio, se está como unha puta foca, a que coño que ir ao puto gimnasio, sabes, de puto melón, así, tal, en plan, pidiendo cousas que diste, pero A que coño iglesia, pides a esto? iglesia. No, a iglesia, Para ir, algo así,
Algo así era, en plan, movidas Cristi, pero vamos a ver, tío. Pero o tipo é curioso, disputando. O tipo é curioso porque, joder, o ano pasado o fulano tocaron, non sei, a 1 da mañan ou así, e eu, a min pásame moito, tío, o día que toco non durmo unha puta mierda, debe ser pola dopamina, non sei, tío, non durmo un carallo. Despois de Sí, despois de tocar, tío. O día despois de tocar, non sei, como que me deito moi tenso, tío, e non sei, non durmo. A mí parece que vou colocado sempre despois de tocar. Exacto, tamén, eso tamén influe. E levantei máis ás 8:30, 9 da mañán, tío, e fun a un bar e dixen, bueno, vamos a un bar, non estará todo Dios dormindo aquí. Cheguei ao puto bar e estaba o Benji de los cojones tomándose un café, tío, ás 9 da mañán ou así, tío. No, Sí, ¿Qué muros? Sí. paseando con muros. Sí, tío, pero xuro, ás 9 da mañán, despois de tocar o tío ás tantas, Flipas. E dixen, joder, tío, que claro, así o tío, onte pola noite se estaba fumando un pedazo de porro que se lle deu unha cara de bo tanatorio, sabes? E deuse un puto bolo, tío, e o día seguinte estaba ali tomándose un café tranquilamente, sabes? E dixen, joder, Claro, pero un ser superior. bebendo whisky de 300 euros que non lle dá resaca e non Exacto, Claro. exacto. Eso pode ser. Pidiendo unas pizzas que son vegas, cosas así, en plan. Pedían cosas muy raras, tío. Cosas demasiado raras que dices, tío, pero ¿qué necesidad tienes de...? Es un estrellado rock, tío, ¿qué necesidad te de pedir eso? No. Sí, pues, joder, ¿Sabes? pues imaginadevos aí a peña de nivel... Porque, joder, Toallas negras, e las blancas que teño. Non che valen as putas blancas. Ves que a merda que sacas. A As ver, blancas ves non sudar. poden entrar nun escenario que son blancas, Claro, fillo de pero, puta. Cal foi a maior pijada que vistes vos tocando así de algún artista ainda que non digades o nome? Algunha pijada destas de decir, pero este tío es tonto. Eu que me enterei foi dun espello giratorio. Pero eso é na produción do Castelo Rock. Sí, na produción da Non canción. pide nada. Si nós non pedimos nada, nós que nos digan algo de comer. No, joder, claro. Claro, nós somos unha ayudita, por favor. Claro, e Pa comer, o por día favor. que che poñen unha botella de whisky ou de algo eres el tío máis feliz del mundo, Xa joder, flipas, claro. claro. Eso Buah, es. pasou no Festival da Luz que tiñamos cada un a súa botella favorita. No me Era jodas, tío. Había que traballar de exigente. Caramba. Caramba. Para que non lo poñen é domingo, tío. Dinos aí Jackie no chat, que Jackie é do Festival Entre Bateas, e nos toallas negras para heredeiros. Mira, xa sabedes aí unha movida máis. Eu algunha vez creo que a contei, a subnormalidade máis gorda que vi na miña vida foi nun festival en Foz, tocando co Loquillo, tío, co puto Loquillo, que Joder, porque é un puñetero personaje. Pero flipas, Estábamos no puto camerino e ven unha tipa de produción e nos di, mirade, cando vai a sair Loquillo, ninguén pode estar fora no backstage. Tedes que metervos ou dentro do camerino ou irvos para o festival, pero non podedes estar fora. Como que non podemos estar, como que non podemos estar fora. No, cando sale Loquillo, ten que salir do seu camerino e os 20 metros a todo o escenario non pode ver personas, sabes? E, este tío é máis tonto que, sabes? Pero tontísimo, tío. Pero bueno, hai peña así. Hai peña así. De aí Biomich Hellfoz. Non se chamaba Hellfoz, tío. Non me acordo como se chama ese festival. Non me lembro, pero sí, estaba Loquillo ali, estaba un macaco tamén, madre mía, tío, menudo día nos tocou. Why Not Here Fest, aí está o Manu, ves, o Manu estaba ali, verdad, Manu? Que o tonto de Loquillo non quería ver peña fora, efectivamente. Pois sí. Bueno, tíos, quédasenos algo aí por contar, algo que, non sei, estamos en elección, se queredes facer aí un meeting ou algo. A ver. Eu estou farto das eleccións, tío. Vota Vox, ahora me sorprendedes aí. Vota Vox, los mejores pedales para sonar guau, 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 guau. Qué puto chiste de Freaky Fishing, tío. Me cago, tío. Bueno, Vox... A mí me gracias, Samu. Sí, Vox ou pedais de guá ou Eu fixen amplificadores varias tamén. bromas en Instagram co tema ese de Vox, pero moita peña contestaba che non me entendía. Ten cuidado con eso, que Lo dejamos así. Ahí está, Vox. é complicado, tíos. Aí o tes, Vox. Sí, señor. Sí, señor. Bueno, cando é o seguinte bolo, tíos? Este viernes, é máis o sábado. Onde é? Que facemos aquí o Na spam? fábrica de chocolate. E como vai? Sábado no Red Rock. Vai, verdade, o do sábado no Oren Rock e na fábrica que quedan entradas ou non? Aquí para que a peña... Quedan pouquiñas. Pois veña, xente. Pero Sí, quedan poucos. Metedelles A aí ver unha si apretada. facemos o lado tamén, sería un chutazo La de... French River, despois tamén. Sí. Pois moi guai, tíos. A ver si, bueno, aí ese vai caer o sold out 100% e no Oren Rock a petalo. Pois tíos, moitas grazas por vir por aquí. Estades convidados cando vos preste. Oh, joder. Bueno, que? A ver, hai que quedar en algún festival para conocernos en persona. Sí, haberá que tomar unhas por aí, tío. A mí molaba Miro Castelo, pero non sei si me vai cadrar, pero un festi que me mola ir. Sexa cal sexa o cartel, si me pilla guai, sí. É que non creo que non cadramos en ningún festival, tío. Nós estamos este ano
Revenidas, Castañazo, non, vos xa estivestes no ano pasado no Revenidas. Creo que non cadramos en ningún. É que somos estilos bastante distintos. A ver, poderíamos Non cadrar. pasa nada. Sí, podemos coincidir en mil sitios. Podemos coincidir, Pero pero unha penso que non. feira faise ben, home. Sí. Unha feira faise ben. Eu cando vos acheguedes por Lugo ou Coruña, chegareime ali a ver. Vostedes algún bolo por Coruña? No. Hasta no, tío. En No, Coruña no, tío. En Coruña... Mafia, Ourense... ahora- Ourense e Coruña sempre se nos resisten, tío. Coruña é que últimamente está fodido, a verdade, tío. É raro, Joder, pero últimamente, tío, fun a bastantes bolos na Mardi Gras e non hai ni el tato, tío. Hai moi poca peña, tío. A peña non vai aos bolos, tío. Non sei por qué. Eu, por exemplo, para nós, a cidade fetiche é Santiago. Vas a Santiago e sabes que hai peña sempre. Pero, Sí. por Que exemplo... máis cultural. Sí, No Santiago e Vigo, tío. E incluso Exacto. Pontevedra. exacto. Bueno, Pontevedra Pontevedra é un tamén. ambiente. Coruña non nos foi mal, que estuvemos na industria. Pero Santiago é moito máis cultural a nivel musical que Coruña. Xa, pero Santiago é Santiago, brother. Claro. Sí, sí. Sí, sí, Santiago. Pelícano, meu. É o que hai. Claro. Bueno, eu Pelícano. sempre que vou a Pelícano é a ver bolos de tralla, tío, e a Frank Carter, White Slips e movidas así que últimamente están traendo movidas bastante tochas, pero bueno, son a peña do Resu que traen aí cosas así, tal. Pois moi guai, tíos. Pois nada, moitísimas grazas por vir e nada, eso, cando que saquedes un disco, calquera movida, se queres vir por aquí a contalo ou que vos preste, esta é a vosa casa e nada. Que lle den aí un aplauso no chat de Rapans, do outro aquí. Grandes, tíos. A ver se nos vemos para tomar unhas birras, Posiblemente, joder, me cago en Dios. Venga. Gracias, tío. A vos, veña, falamos. Chao. Abur. Chao. Vale, peña, a ver, que... Agora. Espera de que vou colgar aquí a chamada. Vale, xente, a ver, xa sabedes ao que imos ir agora, non? Xa sabedes ao que imos ir agora. Espero que vos molara aquí a conversa con The Rapans. Imos ir a escoitar o tema do beef de Hugo, a Boyanca Costova. Vou facer unha movida, estou me mexando mogollón. Co cal, vou pinchar o tema para que o escoitedes, por se alguén non o escoitou. Cando volva, falamos acerca deso e se queredes reescoitamos pouco a pouco, vale? Días corredoiras ou asasinato. Ben, agora nos metemos aí en fango, pero non me metades tan cedo. A ver, esperade que teño que cambiar aquí a pantalla porque con tantas historias hoxe, navegador... Vale, perfecto. Entón, bueno, estades vendo aquí a pantalliña do programa de tal, pero teño aquí a Hugo. Entón, vou botar un pis, deixo vos aquí co teimiña do Hugo e agora comentamos a volta, non marchedes, Con quién tendréis un beef? Con nadie. A ver, hai peña pois que non eres afín e punto. Pero andar aí con... Pero pa qué? O sea, eso é como un sálvame de luz. No, pero sí, en serio, os bifes pa mí son a perder o tempo, digo. Vacilar naquel bolo de pontacas. Saca de lo tema cando meu grupo remata. Despois de escoitarme vamos temblar as patas. Oxo raxo lomo e descomelo con patacas, putas ratas. A mí ninguén me fode, menos dous cachos flipaos que lamben os cus que poden. Non sodes quen de tirarlle bifo poder. É mellor ser un ninguén que un payaso do Land Rover. Joder, Hugo non sexa rencoroso, que como non te controles isto vai ser un destrozo. Fala de grupis o baboso, que me dixeron por aí que te pasas de cariñoso, penoso. Facedes algo penoso, 5 meses jardado para soltar ese trozo. Anda pa xa que por meterte con oso vas cantar na TVG que te partiu un gangoso. E contades ya pilipampín que por 4 duros máis cambiadela por Ramoncín. Amparados nos non che creo. Non nos patrocina a tele, a xunta o xacobeo, está feo. Quedou vos frouxo se intento, rebento vos o 10%. Rima rapeiro con peido que portento. Os nenos os que daba o obradoiros tiñan moito máis talento. E si faleiche non o nego, publica o que queiras chicho, tírame dun juego. Que somos chicos del maíz galegos, pero ti non erce tan gana por moito que teñas o seu ego. A montar grupos nin gente jana, nin así te cheja, sempre queres máis fama. Ten delito pavo verte neses programas, o che falta colabo colito da panorama. Eu non compito pana, nin quero lea, pero nas augas do TEA van a fojar dúas preas en idea de como se rapea. Penso golpea, noquea, non creas, tontos como vos hai a moreas más. Non marean, nin bota merda na arcea, ojalá o cacarea, pero... Vale. Imos facer unha movida, que agora xa cheguei e xa estou mexado. Imolo ver pouco a pouco, pero
Supoño que xo vistedes todos, así que o podemos ver pouco a pouco, pero imos dar contexto, porque intúo que pode haber xente, porque de feito vino en redes, que hai xente que non teña nin puñetera idea de que estamos falando, non? De que pasou aquí. Ben, contexto. O primeiro, para a xente que non está moi posta no rollo, que é un beef? Un beef é cando un grupo de rap, trap ou similar fai unha canción cagándose noutro grupo, basicamente. Insultando ou o que sexa. Que fai? Que soe ocurrir? Que o grupo agredido ou insultado devolve facendo exactamente o mesmo, non? En este caso, fai unhas semanas, Boyanka Costova, supoño que todos sabemos, vale? Se hai alguén de fora, pois xa o explicamos. É un grupo de trap galego, que canta en galego, tiroulle un beef a Son da Rúa, que é un grupo de rap galego, e bueno, un poquinho contexto de todo isto, e agora vos leo as preguntas. Un poquinho contexto de todo isto ven de lonxe, vale? Isto non naceu así da nada, isto ven de hai anos, de feito, en redes sociais. Chicho Ortiga, un dos membros de Boyanka Costova, fixo algunha entrevista, que isto tamén o quero puntualizar, fixo algunha entrevista creo que na Voz de Galicia, que a podedes ver polas redes, na que basicamente o titular era, non me lembro exactamente o titular, en plan que eles non daban chapas políticas, unha movida así, pero a entrevista era bastante crúa a nivel de que basicamente o que dicía era que a música galega que se facía aquí era unha puta mierda toda, basicamente, así en resumo. Que os grupos cantaban en galego pola subvención e este tipo de movidas típicas, estas cousas que se din, bueno, que se suelen comentar. Que a música galega era unha merda, que os grupos que cantaban en galego os pillaban nos festivais porque cantaban en galego e polas subvencións e todo este tipo de historias. E que, bueno, evidentemente isto é algo que no seu momento, eu lembro, eu penso que fai 5 ou 6 anos, sentou mal a moita peña, vale? Porque, joder, os grupos que levaban pegándose a hostia de anos, rollo, pois bueno, directamente entrou Jasper de Nao, por exemplo, nese rollo, entraron en disputa aí, é que realmente Nao era un grupo que estaba triunfando bastante forte nese momento, a nivel galego. Perdóademe. Pois bueno, hubo un pique aí que intuo que cos anos hubo réplicas deste terremoto durante os anos en redes sociais e demais, pero aquí eu quero puntualizar un par de movidas. O primeiro, os beefs eu desdramatizaríaos, e xa vos lo dixen cando escoitamos de Boyanka, é algo típico entre os rapeiros, vale? Un tira a outro responde, non pasa nada, aquí non vai morrer ninguén, tíos, tampouco hai que leválo isto a sangue ao río, é algo bastante habitual. Noutras esteas e na galega, pois joder, non íamos ser menos. Eso por unha parte. Por outra parte, o da entrevista esa, en concreto de Ortiga, sen sabelo eu, e estou falando sen sabelo, o dos titulares nas entrevistas, a prensa escrita, hai que colleros moi con pinzas. Porque ás veces, non digo que pasase, pero ás veces ti dis unha cousa, é como nos chats, ti dis unha cousa cunha entoación, e a persoa que che está grabando ou o que sexa pon ese titular directamente sen contextualizar nada e parece que non é o que é. Ao mellor dixeches unha frase que non estivo ben e dixeches 100 que sí e poñenche a mala. Entón, bueno, eu aí puntualizaría. Si é certo que eu despois vin entrevistas a esta xente e que máis ou menos se reiteraron no mesmo e xa entrevistas grabadas. Entón, máis ou menos o que levan dicindo toda a vida é eso, que os grupos que fan música política son uns putos pesados. Isto non é unha historia nova, isto xa pasou moitas veces. O sea, isto non inventou Boyanka Costova, isto xa os do indie xa o decían tamén. E bueno, é un pouco de victimismo tamén, na miña opinión, en plan, bueno, porque tú eres un pesado, non sei que, digo, bueno, un pesado, tío, deixa o que fago que lle salga dos huevos, cada un canta o que quere. Ao mellor eres ti pesado por dar a chapa de decirlle aos demais o que teñen que cantar ou non. Eu nese aspecto, pois bueno, tío, eu son moi da opinión de que cada un cante o que lle dé a gana. Eu creo que está moi guai que haxa música en galego falando de festa, falando de fútbol, falando de aviones, falando de deporte ou falando de política. Non pasa nada. De feito, tamén son da opinión de que todo na vida é política, porque ás veces algunha letra que o propio autor pode creer que non está politizada, pois bueno, en fin. Entón, con este contexto, o que ocorreu é, pois, o que vos digo, que Boyanka lle tirou un beef a Son da Rúa, e Hugo fixo isto. E podemos ir escoitando un poquinho así, ir parando en frases que, para se alguén non as coñece ou se alguén quere comentar algo, pois podemos matizalas. Vou vos ler por aquí a ver que estades dicindo.
Entereime, pero fallanos que non soportou a Boyanca, así que non escoitei o que sacou. Vale, pois imoslle dar aquí a un play. Di Rachel, loita de galos. Sí, bueno, as loitas de galos en rap normalmente son de freestyle, son improvisadas. Isto é outra cousa, pero bueno, sí. Que ao final, tíos, tamén desdramatizaría moito porque somos galegos, estamos moi acostumbrados ás regueifas. Isto non é máis que unha regueifa gravada. A ver, hai peña, pois que... Vale, primeira cousa a contextualizar. Isto que estades escoitando é Chicho de Boyanca Costova dicindo nunha entrevista de fai uns anos que facer beefs é de panolis, basicamente, vale? Isto que escoitades é el mesmo dicindo que facer beefs é de salsa rosa ou algo así, non? Entón, bueno, esta primeira hostia está guapa, vale? Hugo, non sei como chegou a esa entrevista, pero colleu ese naquiño e o meteu aquí. Non eres afín e punto. Pero andar aí con... Pero pa qué? O sea, eso é como un Sálvame de Luz. No, pero... Como un Sálvame Deluxe. Anos despois fixeron no eles. Bueno, a hemeroteca é moi puta. Somos presas do que tal e todos nos equivocamos tamén. Eu posiblemente dixen cousas que hoxe en día non penso. Eu tamén penso e son da opinión que equivocarse é normal, é natural. O sea, ti podes dicir unha cousa agora dentro de 5 anos non estar de acordo. Evidentemente Chicho aquí non pensa o mesmo que pensaba fai 5 anos, porque senón non sacaría isto. Sí, en serio, os bifes pa mí son non perder o tempo. Ben, a nivel estético imos contextualizar tamén outra cousa. Chicho, a canción chámase A derradeira de elección do mestre. Vale, igual estou explicando estas movidas para a peña que sabedes perfectamente de que estou falando, pero que ao mellor hai xente que non, vale? A derradeira elección do mestre estáse referindo a Alexandre Bóveda, vale? Porque Boyanca Costova di no seu bif unha frase algo así como que está aos huevos de escoitar nos concertos que se fale de Alexandre Bóveda, vale? E Alexandre Bóveda, para a peña que non sexa de aquí, foi un pensador, mestre político que foi asasinado polo franquismo no 30 e pico, 35, 39, 36, por aí. Bueno, basicamente por defender a súa lingua e bueno, era un nacionalista galego, vale? E a camisola que leva Hugo é isto, exactamente. Teño na casa porque fun hai uns anos a unha exposición de Castelao. É este cadro, basicamente, vale, que se chama precisamente A derradeira elección do mestre, vale? De aí ven o título da canción e de aí ven a camisola de Jasper, vale? É unha representación de Alexandre Bóveda morto con dous nenos que se supón que son alumnos, entendo, chorando, vale? A min, personalmente, meterte con un mártir da nosa lingua e tal, bueno, pois está ben, podes facelo e tal, pero a hostia que che ven de volta, pois estará preparando, vale? O que creo tamén, antes de... E isto xa vos lo dixen cando escoitamos a de Boyanca, o que creo é que isto xogouse no terreo de Hugo, vale? Isto, para min, parece... Tirar este bif, a min pareceme un pouco como si un judoka e un tenista, un judoka e un boxeador, ou un tío de pádel e un tenista... Imos poñer un exemplo fácil. Un judoka e un boxeador se retan a boxeo, vale? Evidentemente o boxeador vai reventar o judoka. Se se retasen a judo, pois outra cosa falaríamos. Para min, o que fixo Boyanca foi xogar no terreo do rap. E o terreo do rap, neste caso, é de Hugo, porque rapea bastante mellor que les dous. En trap, os outros fan cosas moi guapas e todo eso, pero en puro rap, en beef, que el bolo de Pontacas saca de lo tema cando meu grupo remata. Despois de escoitarme vamos temblar as patas. Oxo raxo lomo e descomelo con patacas, puta rata. Sí, o que dito xe rabo, hai moita diferencia. Que, a ver, é que, joder, Hugo é un rapeiro, tíos. Os outros fan outra cousa. E en métricas, en líricas, en coñecemento do que está falando, penso que eu dixenvolo antes de que pasase. Supoño que haber algún fan de Boyanca que considerará que Boyanca gañou este beef. Para min non, Para min, honestamente, levaron por todos os lados. A mí ninguén me fode, menor dos cachos flipaos que lamben os cus que poden. Non sodes quen de tirarlle bifo poder, é mellor ser un ninguén que un payaso do Land Rover. Vale. Para a peña de fora ou para a peña que non entenda, o Land Rover é un programa galego bastante lamentable, por certo. A mí me parece unha puta mierda de programa.
que aparte tivo actitudes bastante turbias que agora non temos que comentar, no que entendo por aquí que Boyanka saiu varias veces, non? Polo que di Hugo Noviz. Joder, Hugo non sexa rencoroso, que como non te controles isto vai ser un destrozo. Fala de grupis o baboso, que me... Conste que como vos dicía ao principio, por se chegastes agora, eu non estou reaccionando porque a min pasou a Hugo a semana pasada, entón para mí non é sorpresa, vale? Coñezo ben a canción, non? Vou facer o paripé como se fora a primeira vez que o vexo. Esto que está dicindo aquí de fala de grupis o baboso é por outra frase bastante polémica da canción de Boyanka, que lles din que eles non teñen a son da rúa, dinlles non tedes grupis, tedes guerrilleiras, vale? Esa frase doeu dentro de certo sector, obviamente. E aquí Hugo que lle está dicindo, basicamente, entendo eu, é que fala de grupis o baboso, que me dixeron por aí que te pasas de cariñoso, bueno, pois supoño que o está acusando de ser un pouco soboncito, supoño, entendo. Me dixeron por aí que te pasas de cariñoso, penoso. Facedes algo penoso, 5 meses jardado para soltar ese trozo. Anda pa xa que por me... Tamén o de 5 meses guardado é porque no que sube Boyanka, que o suben nun Instagram, vese que un audio que está nun correo que de novembro ou de outubro, entón estiveron esperando para sacalo o día que Son da Rúa se separou. O cal xa vos dixo no seu momento que a mí me parece unha patada un pouco pola espalda, porque non sei, prefiro tirarlle bifo a un grupo vivo. A ver, eu non estou nas CEA rap, vale? Entón eu nin tiraría rap, nin tiraría bif, nin respondería a un bif. A mí se alguén me tirase un bif, que evidentemente non o vai facer porque non teño un grupo de rap, pois a resposta ao mellor sería un cabezazo na cabeza, non sería responder cunha canción, pero porque isto é dentro do rap, vale? Son bastante máis... Pareceme bastante mellor isto que o que se fai noutros lados. Noutros lados, se te metes con alguén, pois te pega un estacazo na cabeza. Meterte con oso, vas cantar na TVG que te partiu un gangoso. Ben, esta frase tamén, joder, perdódeme que pare, pero por si alguén non sabe de que vai a movida. Esta frase que di de vas cantar na TVG que te partiu un gangoso é porque Boyanka lle chaman gangoso e el que canta reggae ou algo así no rollo, non? Entón, Hugo asume o de gangoso e lle responde esta frase que está moi guai, por certo. Ímola escutar de atrás. Penoso. Facedes algo penoso, 5 meses jardado para soltar ese trozo. Anda pa xa que por meterte con oso vas cantar na TVG que te partiu un gangoso. E contades ya pilipampín que por 4 duros máis cambiadela por Ramón. Vale, supoño que non é necesario tampouco explicalo, pero Ortiga, un dos Boyanka Costova, agora ten un disco e ten un show con Pilipampín que se hai alguén aquí que non sexa galego, eu que sei, pois como si sacas un disco con Carmen Sevilla se estivera viva, unha movida así, bueno, nin eso. Carmen Sevilla é un mito, Pilipampín, bueno, non era Naquiro tampouco, é unha señora que cantaba no lugar, que sí, que ten unha carreira musical e toda la hostia, pero bueno, o que está vindo a dicir aquí Hugo que o fan por pasta, pola coña. Amparados nos non che creo, non nos patrocina tele, a Xunta o Xacobeo. Ben, isto, tamén lle estiran con Boyanka a Son da Rúa dicindo que están amparados polo circuito por cantar en galego e por ter letras de esquerdas, e Hugo está respondendo que nin lles patrocina a tele porque Boyanka Costova saen moito na TVG, nin a Xunta nin o Xacobeo. Aquí xa non me quero meter moito, pero creo que hubo aí atrás unhas subvencións a certas produtoras e non sei se estarán Boyanka por aí, pero non sei, eso non quero falar sin saber. Está feo, quedou vos frouxos intento, revento vos o 10%, rima rapeiro con peido que portento, os nenos os queda... Digo, Ordini, toda a frase ten o seu aquel para parar cada dúas, sí, xa. É que é fodido non parar cada pouco, pero se queredes que o poña do tirón e o comentemos ao final tamén o fago, pero bueno, é que... mola explicar alguna das frases. Pau Obradoiros tiña moito máis talento, e si faleiche non o nego, publica o que queiras Chicho, tírame dun juego, que somos chicos del maíz galegos, pero ti non erce tan gana por moito que teñas o seu... Bueno, esta é a mítica, vale. Esta é a mítica de si cantas rap comunista, eres los chicos del maíz, e se non eres Zetangana e tal. Esta está moi ben tirada por Hugo e está ben enlazada, basicamente. Acúsanos de esto e o tipo responde. Bueno, Zetangana e los chicos del maíz tiveron un beef hai anos. Acabou en hostias tamén. Zetangana lle mete un bofetón a nega de los chicos del maíz e está facendo símil, basicamente. Está guai. A montar grupos nin gente jana, nin así te cheja, sempre querer máis fama. Ten delito pavo verte neses programas, o che falta colabo colito da panorama. Eu non compito pana, nin quero lea, pero nas augas do TEA van a fojar dúas preas en idea de como se rapea. Penso golpea, noquea, non creas, tontos como vos hai a morea.
Isto é unha rapeada moi guapa, Eu, a primeira vez que a escoitei, para min a miña parte favorita a nivel de métricas, xa máis alá da letra, a nivel de métricas é a miña parte favorita da canción. A primeira vez que a escoitei a semana pasada, flipei, Escoitei-na varias veces, mirade. Idea de cómo se rapea, penso golpea, noquea, non creas. Tontos como vos hai amoreas más. Non marean, nin bota merda na arcea. Ojalá o cacarea, pero vais elevar unha chea. Menudo concerto que dades a... Non hai punzadas en fío aquí, O do Galo Cacarea entendo que por unha canción que sacou con Pili Pampín Ortiga tamén. A ver, non fai falta explicarlo todo, pero está currado. Arrea, baixade e autotune o puto micro que creades cefalea. Voltaré decir de iluminados que a peña non é tonta. Voltedes fliparvos porque hai a xente que vos escoita. Infravaloredes eses grupos que... Imos lle dar os créditos a Petrovski de ZR, que fixo a base, e está moi guapa a base, hardcore, rap clásico totalmente, pero está moi guapa, e aparte é exactamente o que pedía. A min Hugo se non me a base antes de facer o rapeo, e era unha base bastante agresiva, estaba guapa, era para facer isto, e que o fixeron ben. Que dende abaixo loitan. Voltedes cuspire para arriba que ao final vemos de volta. Solta, para neno a cousa está resolta, pero vacilar vos reconforta. Corta, que entrades en cólera, porque o que facedes vos xa o facía mala. Esta frase é un destrozo, o sea, o que facedes vos xa o facía mal Andrómeda, eu sempre o pensei. A min Boyanka Costova sempre me sou un deje a mal Andrómeda, o cal non o critico, que me parece de puta madre que todos temos influencias, e está de puta madre. Andrómeda, menuda nóveda. Elavades esa boca de cipaios antes de falar de bóveda. Que xa sei que non é trendy, co que vos drojades referentes Diego Tristán e Melendi. Boyanka teñen unha canción que se chama Diego Tristán, xa coñecedes, supoño. De son da rúa Lanjarán, eu non vou quedar calado se tiran a meus irmáns. A familia sinte orgullo do meu clan. A túa pregúntase, que fixemos normal con Cibrán? Esto é de Príncipe de Bel-Air, tío. Tal cual, non? Está guapo. Que, por certo, despois cando acabe isto, quero facer unha enquisa para que votedes quen gañou este beef, vale? Sen máis. Ui, perdóade que acabo de mutear. Para ser da miña quinta, porque fardas de fumar petas con máis de 30 pintas. Quen vos levaba quedou farto, xa non vos quere ao lado nin a quen lle dades carto. Esta non a pillei, porque non sei quen levaba a Boyanka Costova antes. Sei, creo que agora están en Early Productions, non sei quen os levaba, nin aí por o que está tirando Hugo. Entendo que debeu haber algún tipo de... Esperade. Eso, perdóade, que me estaban mandando whatsapps, porque cando me meto en tinglaos empezan a chegar moitos whatsapp. Entendo que a quen levase antes a estes, pois os deixou ou algunha movida, non sei. Inventas películas ridículas, pero quen foi pejarche a mí non me solte la típica. Chéjame crear... Como di Tais Fava aí, sen o que fixo Heavy no seu momento, que Heavy é o cantante, bueno, é a alma de Malandrómeda, outros non terían o camiño medio feito, é certo. Ese tipo, aparte de que produce a mogollón de grupos, antes falamos de rap, antes de eso, exactamente. Aparte de que produce a mogollón de grupos, inventouse, eu creo que podo dicir, tío, inventouse un xeito de rapear e que Boyanka beberon moitísimo de eso e, joder, está guai. A mí pareceme a puta hostia, non? Que copiemos dos nosos, tíos, e que non vayamos copiar dos yankees, está guapo. Ando demostrando as hostias que che dou rimando, fanche máis dano que as físicas. E falar de camerinos e de gachis machirulo tamén é facer política. Petición e crítica. Entrejade os micros, pedide perdón ás vítimas. Veña que vos fodan. Facedes trap en galego, non inventache de la roda. Crense Dios, veña broda. A ver quen se lembra de vos cando se remata. Grazas por suscribirte aí, Take 024. A moda toda e de bots, pero ti... Esta non a entendín. Non entendín a de Boyanka. Boyanka acusou a Son da Rúa de bots. De bots entendo que en redes para tal. Son da Rúa ten público, de cojones. Joder, petaron a Capitol, eso non son bots, Non sei a que veo eso, sinceramente, o tema dos bots. Que é un tema que si queredes un día falámoslo. Está súper de moda últimamente entre grupos e artistas de por aquí mercar ointes en Spotify, porque canta moito, Non me quero cebar con ninguén e tal, pero entras nos perfis da peña e canta moitísimo que mercaron e que pagaron ilegalmente, porque hai formas de velo. E está moi de moda, pero Son da Rúa
poña man no lume que non. É que Son da Rúa ten público real, é que eu vin a Son da Rúa moitas veces en directo con moita peña. O sea, eso non son bots, amigo. Flipas e nos tirache desa nos para gañar visitas. Agora que xa non son tantas risitas. É por un vídeo, di Rachel, pero por un vídeo que os acusan de que pagaron bots ou unha movida así para ter repros ou que? É que non, ese non, o que tirou aí Boyanka non entendo. Americano foi a guerra vietnamita. Pom, poro, pom, pom. Sei que fan moito pola nosa nazón, pero vai ser que non. Vai ser que non. Eu non os vi nunca nunha manifestación, pero crense que son. Esto ven, creo que por unha frase que di Boyanka, algo así como que fixeron moito non sei se din por Galiza ou por la música galega ou algo así, non sei. Aí columpiaronse un chisco. Sé que son os mellores rappers dunha nova xeración, pero creo que non. Vai ser que non. Ten que vir o mestre para darvos la lección. Chao. Isto está finiquitao. Por tócalo carallo cando estaba retirado. Nunca estivemos amparados, pero quen trata ben o resto ten a xente do seu lado. Chao, até nunca flipaos. E para sacar iso era mellor estar calaos. No corro que dá descao. A facervos 4 porros e a tomalo colacao. A ver, eu vou dar un aplauso porque é un temazo. A verdade é que é un temazo. A ver, a min honestamente cóstame non posicionarme. Non teño nada contra Boyanka Costova, non, o sea, teño trato nulo, tomar unha cervexa un par de veces e con Chicho un pouco máis de hai anos, pero nada. Non teño trato así tal, non teño nada contra eles en principio, a mí non me fixeron nada, pero, hostia, evidentemente neste caso posicionome clarísimamente con Son da Rúa por todo. Pola parte estrictamente temática, non entendín moitos comportamentos de Boyanka no seu momento tampouco. Tampouco lles di maior importancia, non, porque me parecen cativadas, a verdade, pero bueno, e despois a nivel musical que para min, personalmente, é unha pasada por riba. É unha pasada por riba. Entendo que o público de Boyanka, ao mellor, colle esta posición típica, cómoda, que ocorre moitas veces con músicas así máis modernas, de que fase unha puta mierda porque isto é o que se fixo toda a vida e o que yo hago es moderno e mola máis e non sei que tal. Esa posición é moi cómoda, non? De todo o que tú haces es unha puta mierda porque es lo de toda a vida. Bueno, é rap de toda a vida, é certo, pero é unha pasada por riba. Para min Di Rachel hai un vídeo que en Capitol non é de Son da Rúa que se duplicou a xente que se refire a eso. Pero que ten que ver os bots con eso, Rachel? Os bots son ter un ordenador en China dándoche reproduccións ou ointes, que ten que ver un vídeo na Capitol con eso. Non creo que sexa por eso. Estános acusando de mercar reproduccións, basicamente. Entendo que esa foi a acusación, non? Hai un vídeo en Capitol que non é de Son da Rúa que se duplicou a xente se refire a eso. Pero e se non é de Son da Rúa, como se vai referir a eso? Creo que non, Rachel. Creo que non vai por aí a movida. Non o sei, non podo dicir. Esa frase non sei porque ya tirou Boyanka a Son da Rúa, a verdade, pero eu dupido 100%, ou 99% que Son da Rúa mercase reproduccións con bots porque é un grupo que ten público, joder. Non ten sentido. E aparte, falando dese tema un pouco, tío, a peña que merca ointes ou reproduccións ou todo isto se está pegando un tiro en el pie. Eso é que non a nivel informativo non saben como funcionan os algoritmos. Ti se un algoritmo mercas ointes, o que estás facendo é pegarte un tiro no pé. Por qué? Porque, vale, te metes 5.000 oyentes. Ok, esos 5.000 ointes son bots que che escoitan a ti e escoitan a calquera que pague, que este en China, en Honolulu. Entón, os teus recomendados, ti vas a ir nas listas de reproducción, nas radios, etc. De peña que non ten nada que ver contigo, iso non che vai valer para nada. Eso é pan para hoxe, fame para mañán. O que tens que facer é medrar orgánicamente. E se non, pois, e se non che escoita ninguén, o que tens que facer é boas cancións. Mercar as bots é de bobos. E eu estou seguro que di Rui Banjo, Boyanka acusaros de mercar bots rusos. Exactamente. Bots rusos, entendo, non sei, non sei, pero entendo que será para sumar reproduccións ou ointes ou unha movida así. Non sei, ni puta idea, pero a Son da Rúa non lle fai falta, honestamente. Que? Facemos un anquís aí, a ver que opina desta movida. Como podo facer? Panel de control del creador, dademe un segundo. A ver, evidentemente influenciei vos, pero vos tedes a vosa propia opinión e vos diredes que vos parece quen gañou. Tamén, joder, é que
Eu que sei, tío, o de Sondar é que está super desnivelado, porque o de Boyanka é unha grabación mala e tirada de mala maneira, que non sei... Está moi desnivelado, está moi desnivelado. Hugo grabou no ben, con la calma, un vídeo guapo, non sei. Di Soliza e respeto que di Hugo de que en Trata Ben a xente ten apoio e tiven a sorte de cear con eles nunha festa na que tocaban e son puro amor. Son da Rúa, son uns rapaces de puta madre. Eso xa vos lo podo dicir eu. Son peña normal, son peña humilde, son peña e punto, sabes? E eu tamén vos digo outra movida, e isto xa é opinión persoal, igual non la debería dar. Eu estou convencido de que esta conversa, en vez de comezar en redes sociais, no seu momento, comeza tomándose unhas cervexas nun bar e acaba ben, e son colegas. Estou convencido, pero as redes sociais son moi putas. As redes sociais magnifican todo moito e tal e cual, e... Bueno, é así. Días corredores, porque a día de hoxe mercabots en redes, adiós, sen ter que ser en Spotify. Sí, hai moita peña que mete pasta en eso. Hai niebla di, a min unha das cousas que me gustan é que hai clips no vídeo nos que se ve que está gozando coa grabación. Si, a ver, Hugo estaba... falei con él varias veces e tiña a sensación de que se estaba relamendo. De feito, creo que se comediu. Creo que se comediu para non facer un destrozo máis tocho. Porque penso que puido. Dalles de cojones, pero creo que é moi elegante. Creo que é unha resposta de Beef moi elegante. Mételles todas as hostias que ten que meter sin pasarse de freada. Para mí está guai. Vale, di aí Iblis son xente top. Sí, a ver. En eso sí que poño a mano lume, tíos. Son peña normal, son rapaces normais, tíos. Rapaces de aquí normais que fan música, punto. Como que electricista. A ver, imos facer un anquisa. Isto sí que é salsa rosa, pero quero saber que opinades vos. Vou poñer quen gañou por agora, porque igual hai resposta. Igual hai resposta de Boyanka, non o sabemos. Eu aí xa últimamente non me extrañaría nada. Quen gañou o Beef? E vou poñer Boyanka ou son da Rúa. A ver, votadelle. Voulle dar aí un minutiño para votar. Veña. Lanzada, se non vos sale a enquisa, refrescada a páxina, un F5 ou tal e dade xa aí. Non sei, poñer unha musiquiña aquí de fondo. Para que votedes. Di Solid Benson 100%. Non creo que un 100%, joder. Alguén haberá que este do lado de Boyanka. É que sabedes que pasa? Que no estrictamente musical, a ver, honestamente, que está moi desnivelado, joder, que Son da Rúa está ben grabado e toda hostia, entón, no estrictamente musical é un 100% seguro. Pero a ver a peña que diga, pero que os de Boyanka non puxeron toda a carne no asador, porque non perderon o tempo en tal, porque son moi guais, porque... Non sei, hai matices na vida, eu que sei. Non sei, a ver a peña que ao mellor. Veredes como non é un 100%, a ver, como vai a movida. Bueno, por lo de pronto... Por lo de pronto se están comiendo un 33-0. Non me sai días corredoiras. Entra, se estás no móvil, sai e volve a entrar. Porque ás veces se queda petado. Xa rematou, tíos. Bueno, pois tiña razón aí Solid, imoslle dar aí un aplauso a Solid. Foi un 100%, tíos. Foi un 100% de calle. 34 votos a... Inda si non votastedes todos, que estades aquí 60 tantas persoas. Pero sí. Di We Are Cinema, Boyanka e o establishment non cala. Sí, a ver... non sei, tíos. Esta disputa... sempre houve na música. Os que entran novos contra os de toda a vida e sois unos pesados e non sei que. Isto xa lle pasou a Peña do Rock. Xa o temos falado aquí. Xa lle pasou a Peña do Rock... contestatario fai moitos anos que chegaron os do indie e venderon o discurso de e que eu creo que ten que haber música de todo tipo, tamén vos lo digo, pero venderon o discurso de no, nosotros hacemos música para pasarlo bien, hacemos música para bailar, tal, e vosotros sois unos putos pesados que siempre os estáis quejando. Eso xa pasou e eso é exactamente isto. Simplemente que en vez de ser rock e indie, pois trap e rap, sen máis, non hai moito máis. Di Manu, eu non voto porque a Boyanka non o escoito. Xa, bueno, pois... se queres escoitar o Beef, esteñeno en Instagram, tío. Son 2 minutiños, tampouco tal. Di Patri, sodes todos uns rojos nacionalistas pesados. Tamén pode ser que neste chat, concretamente, pois a xente de Boyanka igual non está. Vale, dinos por aí algunha xente que non lle saia en Kisa, pero bueno. Foi bastante heavy.
Jackie dinos, por meterse con Son da Rúa van levar por todos os lados. Sí, bueno, a ver. Eu, repito, eu quitaría un pouco de drama ao asunto. É un beef de rap, queda aí. A mí, personalmente, eu non pinto nada nesto e non, na miña opinión non conta unha puta mierda, pero a mí gustaríame que parase aquí a movida, que xa está, tíos, que tiraron uns, contestaron outros e xa está. Que pasa? Que eu non sei que vai pasar, porque, claro, Son da Rúa, o sea, Boyanca levaron unha hostia guapa. Entón, igual precisan respostar. O tema é como? En rap é que van volver levar de volta. Entón, non sei. Eu deixaría aquí, pero eso xa é cousa deles. Non sei. Vou vos ler e non me meterei moito máis embolados. As corredoiras non se politizan e foron a un programa de Inés Arranz falando do tema político os de Boyanca. Son uns listos de carallo. A ver, todo é política, tíos. Na vida todo é políticas. Boyanca teñen cancións que igual eles consideran que non son políticas, pero hai ideoloxía, joder. Hai ideoloxía de cojones. Hai moitos grupos que son exemplos que temos postos toda a vida, tíos. Os grupos estos míticos americanos que salen nun Ferrari tirando billetes e con tías en bikini no coche, eso non é ideoloxía política? Eso non é capitalismo e machismo? Bueno, pois ao mellor creen que non, ao mellor creen que eu son un carca por dicir eso, pero todo é política na vida. É moi difícil ser 100% apolítico. E tamén creo con isto que ten que haber música que non fale de política, e que é necesario, e que haxa en galego, e que haxa música de festa, e que haxa música sin contido, tío, que fale cualquier puta mierda, ou que haxa música instrumental, eso é super san. Outra cousa que despois che veñan eses a dicirche que tú eres un pesado, déjame en paz, suéltame el brazo, cabrón, cantarei do que me saca da polla, ou que cojones, digo eu, non sei. Adolf, hostia, chamarte Adolf, tío. Di, opinión moi persoal, a mí de Boyanca solo me molan as colabos con Dios que te criou. Están guapas. A verdade que OG e tal, bueno, están guapas. Alonso, outra cosa es que Alex Arnoso tamén quera darles lo suyo. Eu supoño que si xa respostaron unha vez, tíos, non tería moita lógica, pero non o sei, eu aquí xa... Di Lucía, eu sendo Boyanca intentaría contestar, pero dende o seu estilo. Que sair da zona de confort está guai, pero nin tanto cando te van comparar. Xa, pero que os beefs solense xogar no rap, non? É que no seu estilo, sí, bueno, a ver, podes tirar un beef en trap, é certo. Dani di, o tema este tiña o grabado, non? O caso é que só enseñaron anacos concretos. Tiña o grabado, o caso foi que só enseñaron anacos concretos, non o sei. Non, o tema tiña o grabado de lonxe, sí, porque o amosaron eles mesmos. Os de Boyanca. Si só amosaron anacos concretos, non o sei. Non, eu penso que está enteiro, meteron en 2 trozos en Instagram, non o sei, tío. Di aí 9000, sería como ver a Piqué aparecer con Casio. Fixo. A Piqué apareceu con Casio. Di 9000, molaba a contestación de Boyanca con Fitlito da Panorama. Non descartes nada, tío. Da Panorama Palmón, ese que era outro, non? Lito, non sei, que de orquestas non teño nin puñetera idea. Digo Reico que se marquen unha electrocumbia rajando. Estaría guapo, que non? A ver, si responde, pues las risas que nos echaremos, non sei. A mí molaríame que parase aquí a movida. E nada, para min, sinceramente, e para vos, creo que tamén hai un gañador claro, que en este caso é Hugo ou Son da Rúa. E nada, xa veremos que pasa no futuro. Se hai máis beef, se non, se meten a outra peña por medio, se non, porque, bueno, son movidas súas. Tamén vos digo o que vos dicía antes, seguramente tomando unha birra se aclararía, ou non, igual acababan a hostias, non o sei. Pero bueno, espero que... Eu espero que quedase aí, que quede aí a cousa e que cada un siga o seu camiño, tío, que ia tomar por culo, que máis dá. Di Jackie, hai que traer a Boyanca ao directo en plan por rollo a ver que opina. Eu estive tomando algo outro día nos premios Martín Kodaks con Cibran, joder, a ver, non teño trato con él, sinceramente, pero cadramos ali e tal, non hai problema, pero tampouco non me mola meter aquí un salseo dese calibre, sabes? Eu podería dicir a Hugo hoxe 20 e tal, pero xa me parece que son cousas súas, tíos, que non nos imos poñer aquí a meter analizar o que fixeron e o que sacaron a nivel musical, sí, porque esta can le fala deso. Eu xa meterme en caralladas de metelos aquí a rajarse uns con outros e todo, hostia, non, si Boyanca un día quere sacar un disco e quere presentarlo e tal, pues vale, tío, pero
non imos meter aquí a peña, non, para eso teñen as súas redes e as súas canles, non? E xa está, non. Dille aquí non, que va non é plan, non, eu creo que non, tíos. Creo que non, porque ao final a min o salseo está ben polas risas tal, cando é un rollo musical, pero metelos aquí a que se poñan a xustificar porque fixeron unha cousa ou outra, non, paso, tío, paso desas movidas. Digo, Cinema, podemos analizar a guapa que está a Cami de Berry só por cambiar de tema? A que sí, tíos? Esta é moi bella, esta Cami teño a falla hostia, De feito, creo que é a miña primeira camisola de Berry Charrac, tíos. Esta Cami ten 10 anos fácil, Está super guapa. Quédame pequena. Di Manu, sí, ao final es a Ana Rosa Galega isto. Bueno, a ver, imos ser honestos, tíos. Levamos 2 horas levamos 2 putas horas de directo ou máis e 2 horas e pico e falamos destos últimos 15 minutos, Tampouco me xurguedes así. E aparte había que facelo, non? O que queríades? Que sacara a volta a Hugo e que nos calláramos a la boca. É así. Bueno, peña, hoxe foi completiño, non? Molobos o directo, molobos o de Rapans e toda a hostia, non? Supoño. Ben, a semana que ven... Hostia, teño que mirar a xenda, que teño planificados os directos, tíos. Deixademe mirar, que vos vou dicir que facemos a semana que ven. Porque non me lembro, se vos digo a verdade. Vale, a semana que ven, aparte do que poida suceder a maiores, porque sabedes que aquí non se pode quedar dormido, que parece que non vai pasar nada de pasa. A semana que ven, en principio, imos facer un directo co que vos comentaba ao principio, o concurso de bandas do 13 Royce Fest, no que vou estar de xurado na actuación en directo. Imos botarlle un ollo aos grupos, comentaremos o caixa de actualidade de música galega, se hai un bif de volta, escoitarémolo, por suposto, porque aquí imos escoitar tanto se o devolve Boyanca como se o devolve, sabedes, non? Xa escoitamos o de Boyanca tamén. E en principio farei un directo con eso e co que cadre un pouco, e igual nos botamos un Aldi de relax, que tamén fai falta un pouco relaxar, escoitar algún grupo por aí. E estou pendiente, preguntei a peña do Resu cando van sacar os horarios, porque quero facer un directo collendo, como ano pasado, collendo os horarios do Resu, vendo as solapacións e vendo que grupos facerme un hora, o que vou facer eu, pero con vos aquí diante. Básicamente, que será ir escoitando os grupos e dicir, a esta hora vexo este, a esta hora vexo este, e así pegamos un repaso cartado Resu de puta madre e cada un tedes idea de que podedes ir ou que non. Di Albóndiga bebé o mércores. Non o sei 100%, igual o xoves, depende un pouco do meu traballo. Vale, eso sobre a marcha. Si me seguides en Instagram, que tedes por aí... Como son en Instagram? Nunca me sei, é que... En Instagram son Alberto_Busto_. Si me seguides aí ou mirades aí, poñerei, no vale, para a semana. No Resu di Biomicha hai cousas moi guapas, sí, tíos. Este ano hai cousas moi super guapas. Aí, a min este Resu mola ben mogollón, a verdade. Di Manu, digo si traes a Boyanca, xa, non. A ver, non me vou meter a salseos dese calibre. Unha cosa son as coñas e tal, pero non. Si se queren, a ver, xa non virían probablemente, pero si se queren matar e rajar, que o fagan outro lado. Si Hugo quere vir un día aquí, porque con Hugo teño un trato máis tal, si Hugo quere vir aquí un día a botar unhas risas, el sabe que ten a porta sempre aberta, pero abrir aquí a porta para que se peguen, no, eso tampouco estaría tal. Pois moitas grazas aí, Manu, que parece que lle molou o directo. Pois nada, voume despedir, peña. Espero que o pasarades moi guai. E nada, se tedes colegas por aí que lle mole este rollo e lle queredes pasar o directo, que o subirei agora a VOD, o sea, xa o diferido, ou para outros directos, pois genial. Quédannos poucos antes de baixar o listón, vale? Ata finais de xuño imos facer directos, ata o Resu, basicamente. Imos facer directos con frecuencia de un semanal, pero a partir de aí imos baixar moito, vale? Porque veñen os festivais, veñen as actuacións e todas esas historias, e probablemente nos vexamos máis en persoa que en cámara, inda que non deixarei de streamear, vale? Pero un pouco máis tal. E nada, peña, que me la aspiro. E que me la aspiro con que, tíos? Con que temiña nos podemos ir? Imos poñerlle un de Rapans que hoxe é o seu día. E imos poñer o avión. Moitísimas grazas por vir, espero que o pasarades moi guai. Escoitade música galega e de abolos o sábado en Coruña, Broa. Vou estar eu ali berrando con eles tamén. Tedes un festival caralludo, creo que está finde na Sala Rebullón, vale, con Familia Camaño, creo que están... Creo non, están Fillas de Casandra, creo que está finde, non? Ou é a seguinte, non estou seguro. Pero bueno, consumide música galega e nada, moitas grazas por vir, tíos.
tías. Moitísimas grazas, bicos.